Bueno, boas tardes a todos e a todas. Boas tardes tamén aos que nos están vendo en streaming. Vamos a dar comezo ao pleno ordinario do 30 de xaneiro de 2025, sendo as 19 horas e 2 minutos. A orde do día é a seguinte. A parte 1 corresponde á adopción de acordos. O punto 1 en concreto é a aprobación de actas anteriores. Non sei se alguén quer decir algo sobre isto. Vale, pois pasamos logo ao punto 2, dar conta de decretos da alcaldía e asuntos varios, dase conta. O punto 3 é a proposta de periodicidade das sesións plenarias. Bueno, isto, sobre todo, é debido a razóns organizativas co persoal municipal que asiste ao pleno, pero, bueno, sobre todo tamén debido a que o secretario que temos acumulado é de Betanzos. Entonces, bueno, a verdade é que as horas da tarde lle implican chegar pois moi tarde a lá Betanzos, non? Eu, no seu día, ademais, falara co PP, a ver se tiña algún inconveniente, pero isto xa debe facer uns 4 ou 5 meses. En principio dixeron que non, bueno, que non había problema, pero, bueno, que me contestarían máis pa diante, pero a verdade é que tampouco deron unha resposta sobre isto. Bueno, debido a que o lle representaba unha incomodidade ao secretario, dado que tampouco se presentaron pois problemas, polo menos hasta este momento, pois decidimos incluir este punto na orde do día de hoxe, non? En concreto, bueno, o único que se modificaría é agora, mantense, por suposto, a mesma periodicidade, tamén sería os xoves de cada 2 meses, ou sea, o último xoves de mes, de cada 2 meses, e agora sí que cambiaría, en vez de ser ás 8:30 da tarde, pois sería ás... Sí, sería ás 12. Aquí hai un erro, pon ás 13 horas, pero sería ás 12 horas. Bueno, nada máis sobre isto. Si vou a pasar as palabras, en concreto, o concelleiro de Facenda, Eloi Sobrido. Boas tardes. Nada, moi breve. Respecto a este punto, como comentou o alcalde, por un tema organizativo do personal funcionario, pois consideramos que é unha hora máis adecuada ou que lle ven mellor. Eu vou falar no meu caso particular. Eu, por exemplo, hoxe traballei a mañán no meu posto de traballo no Concello de Lugo, hoxe baixei para o pleno e moitas veces pois teño pedido o viernes como asuntos propios para non ter que subir ás 12 da noite e noutras ocasións pois a non dispoñer desta ferramenta teño subido ás 12 da noite e chegar ali ás 2:30 da mañán. Polo tanto, a min tamén sinceramente falo no meu caso particular, tamén me ven mellor e polo tanto, bueno, pois vou a votar a favor. Grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do PSOE, Patricia Lojo. Boa tarde, pois eu un pouco na mesma liña por o que xa expuxo o alcalde, tendo agora mismo personal municipal, pois como temos o secretario de fora e de bastante lonxe, pois xa no último pleno ordinario se tivo que ir de aquí bastante tarde, pois un pouco tamén é ese o motivo. Moitas grazas. Ten agora a palabra a portavoz de BNG. Boa tarde. Bueno, nos, tendo en conta os argumentos que se escriben, que basicamente para facilitar o traballo do personal técnico deste Concello e moitas veces pois non prolongar ata as 12 da noite o que pode ser o debate nos plenos, pois imos apoiar este cambio de horario e tamén tendo en conta que é potestade do alcalde, competencia do alcalde, convocar as sesións plenarias e que dado, pois ao mellor unha situación, pois tamén se pode cambiar. Temos o pleno de hoxe, debería ser ás 8:30 e está convocado ás 7, non? Porque ten, bueno, un pleno extenso e intenso. Polo tanto, nos imos votar a favor. Moitas grazas.
Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Bueno, sí. Pois ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Sí, boas noites a todos. Vou defender a moción. Respecto ao horario, sempre se fixeron neste horario, sempre foron os plenos extraordinarios desde que hai democracia neste Concello, sempre foron fora do horario laboral. E precisamente se fixeron sempre fora do horario laboral porque os concelleiros non nos dedicamos, o sea, o noso traballo non é a política, temos que ter outros traballos. A mí personalmente moléstame bastante os cambios, teño que andar pedindo libre no traballo, teño a sorte de ser funcionaria e me teñen que dar libre o que lle chaman que son deberes inexcusables, pero hai moitísima xente que non pode ter esa facilidade e eu penso que con esta medida a mí non me parece ben, non me parece boa, considero que se hai cambialo hai que dar unhas razones de peso e as razones serían que nos afectaran aos concelleiros ou que beneficiaran aos cidadáns e eu non vexo que se dé por ningún lado. Con nós, cada vez que falaste desde cambiar, non puxemos pegas a nada. De feito, este pleno está a 7 porque se nos preguntou se nos importaba facelo a 7:30 e dixemos que non había ningún problema a 7:30 ou a 7. Consideramos que por cousas de horario que non hai problema en cambiálo. Xa cedimos cando foi das comisións que podían ser telemáticas, aquí sempre se facían as comisións tamén a semana anterior o xoves pola tarde, accedimos a que as comisións fosen telemáticas e as comisións, ademais de ser telemáticas, tamén se cambiaron para a mañán, que é algo que non acabo de entender, porque se son telemáticas xa non hai problemas de chegar á casa, e os que estamos traballando temos que pedir libre igual. Con esta medida, eu penso que estamos perxudicando, e non estamos perxudicando a quen vamos a beneficiar? Simplemente a persoal que traballa no Concello, que considero que traballar nun Concello sabes de sobra que implica que vas a traballar fora do horario laboral, porque é o problema do Concello, sempre hai cousas que poden pasar e que tens que facer. Pero a min pareceme que estamos poñendo trabas para a xente que queira dedicarse á política para mirar polo pobo, estamos facendo que veña moitísima menos xente aos plenos, porque a ese horario nin van a vir, nin o van a poder ver, porque poñendo ás 12 da mañán e que o que traballe de mañán xa non pode, o que traballe de tarde tampouco, o que teña xornada partida terá que estar comendo, non vai a poder nin asistir aos plenos, nin velos. Eu penso que o que estamos facendo é afastarnos da cidadanía. Estamos poñendo moitísimas trabas, non sei se é que queremos profesionalizar a política do Concello, non sei se o que se queren que só queremos políticos profesionais, os que non vivan da política e non teñen un soldo público que non se podan dedicar, ou se o que queremos é poñerlle trabas á oposición. Porque, a verdade, hasta agora, as veces que se cambiou o horario, é que pasou que houve un pleno a 1 da tarde e ni siquiera vos cumplístedes, nos viñamos todos e vos non viñéstedes. Entón, eu penso que se de verdade hai un problema co horario, o lóxico era consensualo con todos, porque isto decideuse a principio da legislatura. E agora, no medio da legislatura, cambiamos as regras do xogo. E a moitos afectan. A min afecta o pleno a 7 da tarde, porque o día que o meu marido traballa, o meu fillo non pode ir á música, porque xa non teño quen o vai a recoller. Polas mañás teño que andar pedindo libre. Prefiro que, parece que queremos botar a xente fora. E non acabo de entender, sobre todo, a xente que levades nas listas, vos que sodes, que vos desde sempre pregonaste desa transparencia, a participación veciñal, todo eso, e agora de repente sin consensualo coa oposición, eso lo sei, nin falalo co partido que máis votos é o partido mayoritario deste pleno, e que sin falalo con nós traedes isto, enterámonos cando fomos ás comisións informativas. Se chega a ser o favor, e se chega a ser ao revés, sei que a palabra máis suave que nos iba a dedicar sería que somos uns fascistas ou uns ditadores por impoñer este horario. E eu penso, porque aparte, impoñer agora este horario implica que vamos a sentar unhas bases, vai a quedar xa así nesta legislatura ese horario e vámonos a acostumar así. De onde ides a sacar a xente para ir nas listas nas próximas eleccións? Vos que ides a contar a xente que vai nas listas, os que non teñen a suerte de ser funcionarios e poden pedir libre ou que non son empresarios, como ides a dicir que non poden compaxinar a súa vida laboral coa vida política e que non van a poder representar e van a ter que plantar? Porque xa non ides a encontrar. Entón, eu desde aquí, quero apelar
a que si ides a votar, quero que votedes representando a Asamblea que representades e representando toda esa xente, porque é moi fácil votar desde un posto non que temos unha remuneración dunha adicación exclusiva. Pero a xente que non ten adicación ten que vivir de outras cousas. Eu creo que deberíamos de poñernos ao lado do povo e non darlle as costas, porque se xa a clase política está bastante denostada con estes atos, penso que o que facemos é contribuir a que nos denosten máis. Moitas grazas. Bueno, aquí non se impón nada, Vais a votar, por suposto, como en todas as mocións. Aquí votaremos e a maioría pois será o que sala. Si, é verdad que non tuvemos unha reunión de estalo falando e tal, pero si se comentou no seu día, xa digo, fai, pois, eu, home, non sei a hora de memoria, pero fai 4 ou 5 meses, si que se comentou, eu estuve faleino en concreto con portavoz, con Manolo Durán. Ademais dicen, bueno, non sei se habría algún problema, dicen, bueno, pois ao mellor non podemos falalo e tal, o sea, xa o falarei e xa o comentarei. Bueno, non se nos dixo nada, non se volveu a decir nada, non nos pareceu tampouco unha cousa pois excesivamente grave, a verdad, se realmente víramos que efectivamente hai algún dos componentes que podía ter algún problema grave para poder asistir, pois evidentemente, pois entonces sí que se podería falar. Non é o caso aquí, non vexo que haxa un problema grave, en concreto a señora concelleira Beatriz, bueno, pois evidentemente ten as súas horas para este tipo de cousas e pode pedir permiso que se lle dá sin ningún problema. Bueno, pois o dito, tampouco se trata aquí de impoñer nada, se votará ao final e a decisión que sala pois será que se tome. E nada máis, o seguinte concelleiro VIP. Sí, nada, moi breve, bueno, eu, pois, respetando a opinión da concelleira, podo entender as súas circunstancias, que lle guste máis ou menos, pero no pleno organizativo decidese, traes unha proposta de cando se poñen a periodicidade dos plenos, apróbase unha cousa e este mismo órgano ou pleno ten potestade de cambiálo cando queira, é dicir, non é un acordo que teña que ser fijo por los siglos de los siglos. As cousas en democracia cambianse nas cámaras de representación que peso están. Claro, aquí cando se fala de que parece que non quere que a xente veña a ver os plenos tal, pois debe ser que en concellos, noutros concellos que fan pola mañán, pois deben ser todos que nadie quere que veña, non? En moitos concellos se celebran os plenos pola mañán, en Lugo se celebran pola mañán, os xoves, hoxe celebrouse un pleno en Lugo, en Folgoso do Courel tamén se celebran os plenos pola mañán, e poñolle, fíxese a diferencia, e poño dous concellos moi dispares en canto a población, por se usted me di que en Lugo cobran todos a adicación, que non cobran todos. Lógicamente, os da oposición non cobran todos, por exemplo, creo que cobran 3 e o resto non cobran. En Folgoso só cobra a alcaldesa. É dicir, quere dicir que estes concellos ou estes políticos destes concellos non queren que haya participación? Non. Simplemente acorda o pleno a periodicidade desa maneira. Aquí consideramos que no seu momento aprobouse no pleno organizativo pola costumbre que había de poñelo máis ou menos como estaba, consideramos, tras avanzar parte da legislatura, que era mellor cambiálo por tema organizativo, tanto do personal funcionario como eu, insisto, eu sí que lle dixen aos meus compañeros que prefería que fora pola mañá, que a mí me viña mellor. Bueno, acepta esa proposta e aquí se vota. Que usted non está de acordo, ten todo o dereito. Usted nunca está de acordo con casi nada o que aquí presentamos, e non por eso nos rasgamos as vestiduras e non pasa nada. É a democracia. Se todos estuviéramos de acordo, estaríamos todos no mesmo partido, pero non estamos. Aquí hai 5 partidos diferentes. Entonces, bueno, pois nada máis, eu vou votar a favor e bueno, se despois na próxima legislatura quen goberne decide cambiar, pois xa cambiará. E respecto do das listas, bueno, eu non estou pensando nas listas que vou facer ou non, estou pensando en nos veciños e darlle os mellores servicios. Outros xa estarán pensando nas listas apurándose demais, pero bueno, cada un pois fai a política como considera. E nada máis. Gracias, señora concelleira do PSOE. Ben, pois precisamente ve a defender dixestes que a mitad de legislatura pois facemos este cambio e efectivamente polas causas que xa dixemos. Eu non sei se o alcalde de Noia, que é do Partido Popular,
pois tamén ten ganas de que as veciñas e os veciños non vayan aos plenos, ou que tampouco vai a poder facer unha lista, porque en Noia os plenos son pola mañá e non pasa nada, e a oposición non ten dedicación exclusiva e non pasa nada. E tamén dicirche que aquí non todos os membros do goberno temos dedicación exclusiva, somos uns cuantos que non a temos, co cal eso tampouco non creo que sexa unha razón de peso, pero eso, e tampouco se está impoñendo, se está votando como todo o que se trae a pleno, e o pleno o decidirá. Nos, en principio, vamos a votar a favor por o tema de organización do propio Concello. Gracias. Señora Concellera Benega. Señora Concelleira do PP. Sí, mira, non vou a poñer agora unha lista de decir os concellos nos que hai o pleno pola tarde, porque seguramente podría decir, e seguramente nombro máis dos que fan pola mañán. Do que se trate, do que se fixo aquí sempre, e do que fixemos aquí toda a vida, e cando foi o pleno de organización desta última legislatura, acordouse por unanimidade que os plenos iban a ser os xoves ás 8:30. Eu entendo o que queredes decir que por traballo ou por organización do persoal, pero digo eu que estaremos primeiros concelleiros, porque secretarios houbos toda a vida, anduveron cambiando, tuvemos moitísimos, pasaron por aquí moitos, de moitos sitios totalmente diferentes, e tuvéronse que adaptar. Digo que se adaptar. É unha vez cada 2 meses. Que pode haber de plenos extraordinarios? O do POS o de aprobar a conta anual, pois en vez de ser 6 plenos ao ano que sean 8. É 8 veces traballar fora do horario laboral. E que eu non vexo tanto problema. Con respecto de que algúns non teñen, sí, algúns non teñen educación exclusiva, e hai xente tamén que non ten traballo, pero os que traballamos fora necesitamos conciliar, e a pesar de que nos deixen, eu si quere, señor alcalde, tamén lle conto a miña problemática, porque por conciliar eu o día como eu me traballe, que cando traballe ten turnos de 24 horas, terei que traer o rapaz da escola, veño máis 12 da mañán, traio o rapaz da escola porque non teño con quen o deixe, nin o podo ir a buscar ás 2 menos cuarto, traio pa aí, sento nas sillas e despois saldrei un momento ao mordiscos a collerlle a comida para que o rapaz coma. É que podemos contar todos un montón de cousas, a conciliación que temos, que non se trata de estar todos de acordo, digo que poderei dar a miña opinión igual que vos la dades. Eu o que estou dicindo é que con esta medida o que estamos facendo é que moitísima menos xente poda participar, porque dentro do que cabe eu considero-me unha privilexiada por ser funcionaria e me poden dar ese tempo. Despois terei que conciliar, pero son unha privilexiada. Habrá moita xente que traballe na Pobra e non sea funcionario, que este dependiente do comercio, que traballe nos mercados todos, que lle vai a facer moitísima gracia cando estén pedendo os días libres. E a mellor corren o perigo de que despois non as chamen para traballar. E iso é algo que temos que ver. E non se trata de estar pensando en lista. Estáse pensando en que queremos perpetuarnos aquí no poder para que non poda vir ninguén máis. Porque eu estou pensando na participación veciñal, en que podan vir os veciños a ver os plenos, que o que facemos poñendo a mediodía que veña moitísima menos xente, que facéndose ao mediodía que non os poidan siquera ver desde a casa, e que non veñan aquí. Eso que estamos facendo. E despois, para conseguir xente para as listas, veremos. Malo que ao mellor xa contamos con que non vamos a poder facer ni lista. Por eso non nos preocupan o de dentro de 2 anos. Pero o que estamos facendo aquí é mirando polos veciños e mirando polo ben polos veciños. A mí me parece normal e sinto moito polo secretario, e sinto moito, pero que non pode facer é trastocarnos a todos por unha persoa, cando foi sempre así. O secretario está aquí e outro día non pode estar, pero eu tampouco non acabo de entender que queiras ter 2 traballos e cos 2 os queiras de mañán que non queiras traballar pola tarde. Nos nunca puxemos pegas en cambiar o horario. Cada vez que nos dixéstedes de cambiar o pleno para 7 da tarde nunca puxemos pegas. Estamos dispuestos a falar, pero é que xa non quixestes consensuar, presentaste este papel sin falar. E problemas de hora, por que non se poñen o viernes á tarde ou o sábado á mañán? E que tamén pode ser outra opción. Eu sempre protesto porque sean en horario laboral, pero que pode ser en calquera outro momento sin ser pola noite, pero podemos falalo todos, ou ás veces que por calquera circunstancia que se poda falar, pero que se impoñan así despois de que todos votamos por unanimidade que iban a ser fora do horario laboral, a mí é o que me parece ben. E por esa razón nos vamos a votar en contra. Moitas grazas. Bueno, vamos a ver, non queremos tampouco aquí
que o protagonista sea o secretario, vamos. O secretario, evidentemente, lle ve millor, pero tamén a moitos concelleiros, como acaban de decir, tamén lle ve millor. O sea, non é o argumento que esgrimes en momentos determinados que sempre foi así, home, a min non me parece un argumento. O sea, o que sempre ou de forma tradicional foron os plenos pois ás 8:30 da tarde, todas as tardes, bueno, pois que queres que che diga? A min persoalmente ese argumento non me parece un argumento sólido. En canto aos concelleiros, bueno, cada caso eu penso que en este momento, dados pois os traballos que teñen estes concelleiros que están aquí e as dedicacións que hai ou o seu tempo libre, non vexo que sea un problema grande nin grave. Bueno, que sea sempre así, o estás dando por suposto, pero non ten por que ser así. Isto é algo puntual, xa o dicen, en este momento, pois lle ven millor desta maneira á maioría dos que estamos aquí. O secretario é unha persona, pero hai concelleiros que tamén lle ven a esta hora, probablemente pois a ti non che veña de maravilla, pero tampouco tes moito problema para poder asistir. E iso xa che digo, ou sea, non ten por que ser, non ten por que quedar para sempre así. En momentos determinados podemos nos adaptar. En un momento concreto, o PP mesmo, podes, ou se as túas circunstancias cambian, non tes máis que expoñelo e dicir, oi, José Carlos, ou alcalde, ou tal, ou concelleiros, teño ahora estes problemas, e desde logo, pola nosa parte, seguro que o vamos a ter en conta para pois facer outro pleno e cambiar o horario, que non nos costa nada. Non vamos a ter ningún problema, seguramente, en volver a ter os plenos ás 8:30. Por iso, non tes de que preocuparte. O sea, se hai ese problema concreto, pódelo... Bueno, déixame terminar. Se hai ese problema concreto, podes estar segura que non te vas a quedar sin vir aos plenos porque non podes vir. Eso dalo por suposto, vale? Porque vas a ter todo o meu apoio para que así sexa, e estou seguro que tamén o apoio da maioría dos concelleiros que forman goberno. E bueno, nada máis, podemos proceder á votación, se vos parece. Votos a favor? Votos en contra? Pois queda aprobado por 7 votos a favor e 6 en contra. Pasamos agora ao punto número 4, proposta informe, alegacións, modificacións do RON. Vou a pasar aquí a palabra ao secretario. Bueno, boa noite a todos e a todas. A proposta sería, vou relatar brevemente os antecedentes. O Concello aprobou inicialmente unha modificación do Regulamento Orgánico Municipal do Concello da Pobra o 26 de setembro de 2024 e someteuse a información pública. Publicouse o anuncio no BOP e no tabuleiro de anuncios. O 6 de novembro hai unha alegación a aprobación inicial de Manuel Durán. Básicamente, a alegación indica que non todos os concelleiros e concelleiras dispoñen de medios electrónicos e conexión a internet para poder revisar a documentación dos puntos do pleno en formato digital, polo que esa documentación non se remite en formato papel, non teñen posibilidades de revisala. En relación a esta alegación, compre indicar que os concelleiros son cidadáns que deben de dar exemplo á cidadanía por fomento dos medios electrónicos e que por iso xa deberían de relacionarse coa administración por medios electrónicos. En todo caso, propónse dar formación aos concelleiros para que saiban usar a plataforma, que se acheguen os medios electrónicos como tabletas electrónicas a todos aqueles concelleiros e concelleiras que o necesiten. De feito, este sistema é moito máis áxil, rápido e permite consultar a documentación a calquera hora, co que facilita a labor dos distintos concelleiros. Propónse desestimar estas alegacións polos motivos exposos, pero propónse a vez que se achegue formación en medios para poder acceder á documentación por medios electrónicos. A segunda cuestión aligada é que se establecía un prazo de 3 días para solicitar a videoconferencia nos casos tasados que ven na modificación proposta do ROM. Se propón na alegación un prazo inferior de 2 días. Isto,
podes estimar porque coincide co prazo da convocatoria, entón propónse aceptar esta modificación, estimar parcialmente as alegacións e aprobar definitivamente a modificación do Regulamento Orgánico Municipal do Concello neses termos, e publicar o acordo no boletín oficial da provincia para xerar coñecemento. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de Vips. Sí, boas tardes. Nada, moi breve. Vou votar a favor. Bueno, foi unha modificación que o que pretende pois é chegar á administración a que un pouco a nova lei de procedimento pois intenta marcar que cos trámites deixar tanto papel, facer todo máis de maneira electrónica, o sea que non lle vexo ningún tipo de problema, por lo tanto vou votar a favor. Grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do PSOE. Sí, eu tamén vou a votar a favor, porque, bueno, penso que tamén como concelleiros e concelleiras temos esa responsabilidade de dar exemplo e bueno, pois nos tempos no que estamos creo que a maneira electrónica pois xa é adecuada. Grazas. Señora concelleira do BNG. Señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Nada, vamos a votar favorablemente. Gracias. Señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, buenas noches. Solo recordarles que esto surge porque hasta ahora realmente siempre se facilitaba la documentación de los plenos, como se establece la normativa en papel a todos los concejales o al menos a los portavoces de los distintos grupos políticos para que tuvieran la información necesaria y pertinente para tomar opinión sobre los asuntos a tratar. Hace unos meses en un pleno que se traía documentación donde era de mayor envergadura, donde había incluso planos de proyectos, el que les habla pidió que se le diera por escrito y fue donde surgió la discrepancia de si realmente había que hacerlo de esa manera, ¿no? Ustedes traen la modificación para cambiar el sistema y nosotros, oiga, creo que lo que hay que facilitar son las cosas. Creo que lo que no tiene lógica es que haya concejales que están aquí en este pleno donde en su ubicación no tienen cobertura, donde pueden no tener temas telemáticos y que les estemos condicionando el realizar su labor de forma eficiente como concejales. Creo que el pedir la documentación por escrito no es ninguna complejidad a una administración como la municipal, con un presupuesto significativo, pero sí que puede ser un trastorno para muchas personas. Yo cuando tuve que hacer las copias de sus planos que ustedes no me facilitaron por escrito porque nadie los tenía, oye, yo me he gastado cerca de 100 y pico euros. Me los he gastado porque quería tenerlos en papel y estudiarlos en papel. Pero creo que no es normal que la administración ponga trabas o perjuicios. Yo no tengo ningún problema en que sea telemático como otras muchas facetas de la vida, pero creo que la administración lo que debe es facilitar el trabajo, no poner trabas a ello. Tampoco tengo ningún problema que sea telemático, pero sigo pidiendo que cuando necesite documentación por escrito y que por el volumen de ella sea complejo, complicado y costoso, se me facilite a mí y a cualquier otro de los concejales. Igual que, oiga, me parece bien que ustedes, como hacen otras administraciones y como así sugeríamos, que establezcan medios telemáticos para aquellas personas o concejales que no puedan disponer de ellos y que lo soliciten. Pero sinceramente no creo que esto tendría que haber llegado a estos extremos y espero que las cosas, cuando se pida una documentación, pues se siga facilitando por escrito, porque si no tendremos un coste añadido que realmente no tiene una lógica. Moitas grazas. Señor concelleiro de Vips, PSOE. Bueno, eu creo que se ti te gastas os cartos en imprimir porque a ti che apetece máis telo en papel, pois eu o vou a respetar, pero é que a documentación a vas a ter telemáticamente, non se vai ocultar ningún tipo de documentación. Entonces esos 120 euros tamén os estamos forrando ao final os veciños, porque esas fotocopias que temos que facer aquí pois tamén a pagan todos os veciños e veciñas. No día de hoxe que todo funciona electrónicamente e que podes ver todos os planos, todos os proxectos, toda a documentación nun ordenador, de feito, decimos de darvos os medios, eu creo que é algo super razonable de traballar desa maneira no tempo que corremos e que cada vez pois vamos máis hacia eso e debemos de ser nós, precisamente, os que deamos ese exemplo co cal bueno, evidentemente logo cada un
si quere imprimir as súas cousas, pois xa está ben, está no seu dereito, pero non é que nos lle vayamos a ocultar, o sea, a información vai a estar aí e vostedes a vai a poder consultar e ver e descargar e leer e repasar. Eso non é que queiramos ocultar nada nin impoñer nada. Creo que é un método máis cómodo no día de hoxe e máis áxil, vamos. Moitas grazas. Señora concelleira do BNG? Non. Señor concelleiro de Nos Pobra? Nada, a ver, un pouco na liña que decía a concelleira, os planos hoxe en día se consultan moitísimo mellor nun ordenador que utilizando unha impresión que ou é de máxima calidade e tamaño ou se non vai a perder resolución e todo. E o que lle recomendaría é que se habitúe a consultalos no ordenador, onde vai ter unha definición moito mellor. Traballo para o Concello, gasto e tomais? Pois é considerable, porque cando hai pos que hai 4 ou 5 proxectos, algúns de 300 páxinas, pois eu recordo pasar aquí traballos seleccionando as partes que realmente son de interés, porque como sabe hai partes dos proxectos que son repetir a legislación e todo eso, e eu me teño pasado aí o traballo buscando que cando no ordenador pois a cada un busca o que lle interese e que pode consultar. E en todo caso, que se viña facendo aquí por tradición era ao portavoz, mandarlle a persoa portavoz. Entonces tampouco é un problema para os concelleiros e concelleiras que non teñan conexión. Si o portavoz ou a persoa portavoz non ten esa conexión, pois, bueno, evidentemente hai a solución que propoñía o secretario, que propón na súa contestación e que o propio Concello se encargue de dotar. E en todo caso, eu supoño que nun caso concreto onde haya uns planos que sexa necesario imprimir e tal, pois, bueno, pois tamén, se todos queremos ter por impreso, pois os imprimiremos e tampouco habrá problema. Tamén hai documentacións a veces que son extensísimas. Recordo, pois, o proxecto de regeneración das Xunqueiras ou outro partido que estaban aquí depositados e os concelleiros viñamos aquí a consultalos e tienes que pasarte horas e bueno, facer o traballo o mellor que podías. Eu creo que vai no espírito da lei de que hai que fomentar a relación electrónica, aforro, e eu como concelleiro de Medio Ambiente pois tamén o digo, aforro de papel e de gastos de todo tipo, non? Incluso a veces de dificultades de encontrar a persoa, se fai a comunicación electrónica e eu creo que eu non teño ningún problema e entendo que ninguén ten por que ter un problema. E se non consigue no momento, porque no momento onde estés no traballo, na tua casa, non teñas conexión, sempre podes compartirse con un pendrive ou como sexa e acceder a información sin ningún problema. Nos non llevemos ningún problema e creemos que debe de ser así. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, yo solo reiterarme lo mismo. Creo que no he dicho en ningún momento que es ocultar información, porque ya, entonces yo no es un tema de ocultar información, sino es tener acceso a la información. Y creo que, oye, la administración tiene que facilitar la información. Yo estoy de acuerdo con las tecnologías y los accesos y todo, pero creo que también hay que ser serios y realmente y ser realistas en el tema de que hay complicaciones. Y le digo, cuando viene a pedir las copias de los planos, a mí no se me dieron. Punto. Yo no tengo ningún problema, nunca he tenido ningún problema de este tipo. Pero cuando vengo a pedir una documentación, espero que al menos se me facilite. Y me dijeron que no, porque es más, que nadie lo había visto. Bueno, pues oiga, ustedes tienen su forma de actuar, pero creo que nuestra responsabilidad como miembros, como representantes de la sociedad civil y como concejales es tener acceso a la información y que ustedes nos la den. Será más o menos costoso, pero lo que no tiene sentido es que ese coste lo tengan que asumir concejales que realmente están incluso, como todos los que estamos aquí, actuando de forma onerosa y realmente sin ningún ánimo económico para ello. Ahora, si quieren ustedes facilitarlo bien, si no, no, es decisión suya. Nosotros lo que propusimos al reglamento que ustedes dijeron es poner las cosas más fáciles. Que ustedes siguen el tema telemático. Pues, oiga, le agradecemos que hayan recogido al menos la otra alegación que pusimos en cuanto a los plazos que ponían, porque incluso eran imposibles de aplicar. Pero bueno, si ustedes entienden que realmente no, para hacer la función de concejales y tener acceso a la información, pues todo tiene que ser más complejo, pues nada, es la guerra que tenemos todos los días. Moitas grazas. Pois vamos a proceder á votación, se lles parece. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada por 7 votos a favor e 6 en contra. Pasamos agora ao punto 5 da orde do día, que é a proposta de acordo plenario de recoñecemento extrajudicial decreto 01-2025.
Ten a palabra o señor concelleiro de Facenda, Eloi Sobrido. Ben, boas tardes a todos e todas. Ben, pois teremos un reconocimiento extrajudicial decreto para o pago de varias facturas de servicios que se prestaron neste concello, moitas delas a entrar pois a final de ano, pasado o día 15 de decembro, pois non dá tempo a súa tramitación ordinaria, polo tanto, a única maneira de pagalas é con este reconocemento extrajudicial, e outras son por servicios prestados que aínda tendo, digamos, crédito na bolsa, pois non foi suficiente a cuantía que había, porque, bueno, a veces tens que afrontar ciertos costes que non tes estimados no presuposto, xurxen e telos que afrontar, o presuposto non deixa de ser unha estimación, e a veces pois xurxen este tipo de cuestións. Xa digo, traese para este reconocimiento para, bueno, proceder ao pago pois o antes posible. En principio, isto unha vez aprobado en 4 días, pois estos proveedores que prestaron servicio cobran. Bueno, en principio, nesta primeira intervención, pois nada máis. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do PSOE. Bueno, pois eu vou a falar un pouco do que a mí me afecta neste recoñecemento e, bueno, creo que aí, como podedes comprobar na documentación, as festas vese que supuxeron para o Concello un gasto extra, non? Por dúas cousas. Unha, porque bueno, estábamos encima de cerrar a programación de agosto, foi moi preto agosto, non foi doado conseguir toda a programación que tivemos e tampouco había casi recursos xa na nosa comunidade, incluso houve cousas que tivemos que contratar de fora, non? Como escenarios e todo isto. E segundo, bueno, pois como ben podedes saber, a cultura todo subeu moitísimo duns anos aquí, non? Todo referente á contratación de grupos, orquestas e demais, iluminación, técnicos de son e todo isto dun ano para aquí, pois doblouse o seu importe. Sabíamos que iba a ser un gasto extra, foi a maiores aínda do que pensamos e por eso hubo tamén este gasto a maiores. A realidade arrastrou a outras concellerías que vinculaban coa de festexos e, bueno, pois por eso temos que traer tamén este recoñecementos. Pero tamén pensamos que supuxo unha inversión no noso pobo, porque ao final todo o que se gastou foi para o disfrute dos veciños e das veciñas e tamén das persoas que nos estaban visitando e que nos visitaron nesas festas, non? Que foron moito, así como o sector hosteleiro e o comercio que tamén viron como as festas funcionaron moi ben. Agora, bueno, vos tamén podedes xuzgar como saíron as festas este 2024, porque, bueno, creo que para ollos de unha gran maioría saíron ben, pero eso tamén tuvo un custe elevado para o noso concello. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira, portavoz de BNG. Bueno, o BNG e a min persoalmente e a compañera Rosana gustaríanos pois non ter que traer este punto na orden do día do pleno, polo que significa e polo que significa tamén de repercusión tanto para a veciñanza como para o propio goberno, que é un recoñecemento extrajudicial de crédito. Bueno, pois un recoñecemento extrajudicial de crédito é cando quedan facturas sobre actividades, servicios, obras que se fixeron nun ano e que non poden ser pagadas. Entón, para ser pagadas, teñen que vir ao pleno para facer ese procedimento que é un recoñecemento extrajudicial de crédito e que desta maneira toda esta lista de empresas e de autónomos que a día de hoxe realizaron o seu traballo e están sin cobrar, pois podan cobrar en 4 ou 5 días. Por que se produce esta situación por primeira vez, cando menos, dende que Rosana e máis eu estamos no goberno? Bueno, pois se produce, se adiantaron algún dos argumentos ou dos feitos, digamos, por que se producen, pero basicamente se producen porque hai concellarías que gastaron moito máis do que lle correspondía. E o que para nós é, digamos que máis salientable, é que houve outras concellerías que se enteraron hai uns días que tiñan facturas
pendentes de pago. Entón, unha vez que isto sucede, con responsabilidade, este goberno actúa de maneira responsável e trae a este pleno pois a aprobación deste crédito extrajudicial. Con isto, para nós, é un feito importante, porque se de algo podía presumir este goberno é da súa rigurosidade, cando menos, para tratar as partidas orzamentarias e o que había que executar e, por suposto, pagar. Polo tanto, nós, lóxicamente, apoiamos este recoñecemento extrajudicial porque o obxectivo prioritario neste momento, e aínda que neste momento os orzamentos queden debilitados porque hai partidas que non van ter a mesma cuantía, xa digo, o obxectivo prioritario é que todas estas empresas e autónomos cobren o antes posible. Xa remato, decir que de todo o montante son máis de 266.000 euros, que as facturas baixo a responsabilidade da Concellaría do BNG supoñen un 3,8%, e que, se na segunda intervención pois queredes que fagamos pois alusión a algunha factura concreta para explicar por que está neste recoñecemento extrajudicial de crédito, cando menos as que atinxen as concellarías do BNG, pois por suposto, e como sempre estamos dispostos a dar as explicacións oportunas. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Ben, pois sí, traemos este recoñecemento extrajudicial de crédito que é necesario para facer fronte uns pagos que non tivemos orzamento suficiente no exercicio anterior e temos que utilizar o actual, e que en exercicio máximo de responsabilidade o teremos o antes posible no primeiro pleno ordinario para que estas empresas cobren o antes posible, que é unha demora pois non tan importante, porque ao final estamos a meses de moitas destas actuacións e por tanto vamos a reducir ao máximo os prexuicios a estas empresas, por suposto. Bueno, son circunstancias que se dan a veces nos gobernos. Nos, como nos Pobra, sempre se marcou como objetivo non ter que traer recoñecementos extrajudiciais, nos trouxemos algún pequeniño algunha vez, pero sempre atribuído pois a facturas que chegaban tarde e que non eran digamos, competencia do goberno. Bueno, sempre pois ter a supervisión de que a entreguen en tempo e todo demais. E, bueno, e sí que había sempre, todos os anos, sempre hai desaxustes ao final do exercicio que te obligan a facer transferencias de partidas para intentar cubrir unhas a outras, as que sobraron, as que teñen un exceso de gasto, e neste caso, pois, bueno, chegamos ao final do exercicio donde todas estaban, pois, prácticamente esgotadas, non tíamos posibilidades de facer esas transferencias, e, bueno, pois sí, efectivamente, temos que reflexionar e intentar exercer un control un pouco mellor para o ano que ven, e aprobar canto antes o proxecto orzamentario para que ninguna destas áreas se sinta afectada, digamos, non? Porque todas son de importancia para a veciñanza e é responsabilidade deste goberno pois que teña a dotación suficiente para que non se note este recoñecemento extrajudicial de crédito no traballo diario, na acción de goberno de cara á cidadanía. Sí que é certo que, bueno, a propia Concellería reconoceu que en cultura e en festexos hai, pois, un desaxuste grande, pero tamén os hai en outras áreas e todo vai sumando, porque, bueno, de cultura ao final sería, pois, non sei, un recoñecemento pequeno, non? Porque se miras o que hai por outros concellos e por aí adiante son recoñecementos, pois, a veces estratosféricos. No noso caso, pois, o compromiso de traballar para que non se volva a producir, e se ten que producir, pois, que sexa por causas de forza maior, como, por exemplo, a que vai na partida de saneamento, non? Que ven un pouco relacionado co imposto da auga, son 44.000 euros, que tamén é significativo. E tamén é significativo que temos que pagar moito máis e facerlle frente a esas facturas que, en principio, se podían evitar, non? Se desde a Xunta de Galicia se actuara desde outra maneira. Pero, bueno, sí que van a ir contempladas no próximo orzamento e intentaremos, pois eso, encaixar da mellor maneira posible e asustar o mellor posible en exercicios futuros, pero, bueno, a responsabilidade de pagar as facturas está aí, a obrigación está, e demorar non significaría máis que un problema para os afectados e incluso pois para o propio Concello se houbera reclamacións judiciais. Entonces non esperamos a aprobación dos orzamentos, sino que o teremos a día de hoxe para a súa aprobación plenaria
E, bueno, reconocer efectivamente o que decía o Concello de Festexos, que foron, nos percibimos que a ciudadanía valorou moi positivamente as festas, foi a primeira vez que o Concello se fixo cargo de algo, e, bueno, incluso creo que se llegou alguna cousa no tinteiro de imprevistos que xurdiron, que non tiñamos constancia de que había que pagar, e incluso algunhas medidas que chegaron novas, como a revisión, non? Quero recordar das atraccións de feira, que antes non se facía, ahora o Concello ten que investir en eso tamén, e son gastos que se van sumando, e ao final, pois, temos este recoñecemento que vamos a solucionar de inmediato. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de portavoz, sí, do PP. Bueno, buenas noches de nuevo. Yo, entendiendo como entendemos todos que siempre puede haber disfunciones y sobre todo en los plazos y circunstancias especiales que surjan, que no están programadas ni presupuestadas, como lo que ha ocurrido estos días por la climatología, ¿no? Nadie puede prever esas cosas. Entendemos que, oye, realmente que nos traigan ustedes un reconocimiento extrajudicial de 266.000 euros, pues es significativo. Y lo que significa realmente es que, oiga, yo entiendo que nos quieren decir que son facturas que llegaron hace poco, pero es que, oiga, es que en fiestas populares tenemos 76.000 euros y estamos hablando de facturas de agosto, de septiembre, de octubre. Instalaciones deportivas tenemos 20.000, en temas culturales tenemos 18.000. Entonces, oiga, yo sí que decir, es cierto que pueden surgir imprevistos y es cierto que pueden facturas que llegan al último día y que no, por registro no entran, pero también lo que sí es cierto es que tienen ustedes un descontrol o una falta de rigurosidad, como decía la portavoz del BNG, en cuanto al control de las partidas presupuestarias, porque, oiga, esto no es desviarse 1.000 euros en una partida o 2.000, sino que tienen ustedes desviaciones muy significativas en temas muy concretos. ¿Las fiestas fueron buenas? Sí. Pero, hombre, si gastamos lo que no tenemos, también pudimos gastar más y serían mejores. Pero yo creo que la responsabilidad de la administración es ceñirse a lo que ustedes mismos han dicho que iban a hacer, el presupuestado. Antes las fiestas nos costaban menos dinero, ustedes decidieron cambiar el sistema y ustedes se metieron solos en el problema. Es cierto que las desviaciones pueden ser normales o pueden ser especiales o pueden ser imprevistas, pero yo creo que estas no tienen ninguna de esas características, sino que lo que tienen es una falta de control y de rigurosidad y de empeño en hacer las cosas como se deben hacer. Nosotros siempre lo hemos hecho, siempre hemos dicho, y los primeros que tienen que cobrar son aquellos que han prestado el servicio y por eso no creo que las empresas tienen que cobrar, pero lo que ustedes tienen que ser responsables es con la gestión de los recursos públicos y sobre todo con aquello que ustedes mismos han presupuestado. Y tener estas desviaciones deja mucho o pone mucho en entredicho su rigurosidad y su control sobre los recursos públicos de todos y cada uno de los vecinos, que realmente es la parte fundamental o la más importante que debe ejercer cualquier responsable político. Ser exigente, sobre todo con los recursos que nos ponen los vecinos en nuestra mano, con el sacrificio que a ellos les supone aportarlos. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de VIPS. Ben, nada, moi breve. Bueno, insisto no que dixen antes, reconocendo que é unha cuantía significativa, non todas as facturas, bueno, teñen a mesma situación, insisto, contablemente todas aquelas facturas que podes facer de gastos en finales de noviembre ou principios de decembro, se non se meten nesas fechas, a partir do 15 de decembro non dá tempo material administrativo a esa fiscalización e, polo tanto, hai que leválas con reconocimiento pois a principio de ano, pasa así en todas as administracións, e despois, bueno, é verdad que despois pode haber circunstancias de certos gastos pois que hai que asumir pois para que ao mellor algo sala ben, igual non debería pasar, é verdad que algunhas partidas se suplementaron co remanente, faise ese cálculo, bueno, pódese fallar nel, non todos somos perfectos. En canto a deportes, eu, por exemplo, teño unha de 16.000, como ustedes saben, está xa por finalizar por fin, depois de moitos quebradeiros de cabeza, a obra do módulo. En principio estaba previsto que a iluminación
do campo estaba, o cadro eléctrico estaba na cabina esta que donde antes se cobraba, entonces hubo que traer toda a electricidade para atrás. En principio estaba previsto que estuvera dentro do módulo, depois veuse que non era posible, entonces, bueno, pues tuvo un sobrecoste, claro. Eu eso tiña inicialmente previsto? Pois non, é dicir, había un proxecto onde xa estaba contemplado que iba dentro, que depois tiña que ir fora. Claro, non tiña outra opción que executalo, é dicir, a veces pasan estas circunstancias, pero, bueno, o importante é que hoxe isto apróbase, que a xente, lóxicamente, que presta servicio neste concello cobre, e insisto, a xente neste concello, por suerte, non tarda en cobrar. Nós ahora mismo a media de pago está nos 31 días, entonces, bueno, é verdad que pode haber circunstancias, é verdad que algunha a veces tamén pasa que hai facturas ou actuacións que se fan en julio ou agosto, pero ao mellor a factura non chega hasta novembro, e depois a factura ten unha característica moi peculiar, que a factura non conta o plazo desde que se rexistra ou desde que o autónomo, a empresa rexistra, desde que se conforma, e a veces pois tamén pasa en esos períodos vacacionales que a persona que se ocupa de poñernos as facturas á firma, pois unha factura de xullo, pois tela ao mellor a firma en outubro cando volve das vacacións. Son circunstancias que pasa en todos os sitios, non somos nós nese aspecto extraños, pero, bueno, xa digo, o importante é que se aproben, non todas teñen a mesma situación. E pola miña parte, pois nada máis. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do PSOE, Patricia Lojo. Ben, pois sí, a situación decidímola nós, nos falamos coas comisións e eles querían unha subvención bastante importante por parte do Concello, e entón o Concello pois decideu tamén formar parte da organización deses cartos que eles pedían, porque consideramos que tiñamos cousas que decir. É verdade, seguramente hubo un gasto extra tamén pola inexperiencia e por non coñecer o mellor todo o que se precisaba para levar a cabo unhas cousas, aunque houvese algúns imprevistos, outros deles pois igual non se coñecía, non? Por inexperiencia de ser a primeira vez que o Concello da Pobra pois organizou as festas dos Pincheiros e do Nazareno. Polo tanto, pois sí, hubo ese desfase. E hubo ese desfase porque, a programación para agosto foi, claro, aquí fálase de rigorosidade. Eu son parte deste goberno, aunque a alguén non lle guste, e a rigorosidade sí que tuvemos en sacar as festas adiante, porque estábamos cunhas festas encima e prácticamente non había cousas que poder programar para agosto. Foi bastante complicado, ademais casi sen personal, porque é unha concellería que sí, é verdade, que asume ou que puxo o Concello nuns gastos maiores, pero é verdade que mes a mes estas concellerías non lle supón ao Concello, nin asume personal para que lle supoña ao Concello uns gastos fijos todos os meses. Pois foi un ano que se fixeron unhas festas que creemos que saliron ben, si as queremos hai nas que pagar. É verdade que ao mellor o que se tiña previsto pois pensábamos que iba a chegar e non chegou, e o que non íbamos a facer é no medio da programación pois non programar, non encima casi das festas, porque a xente tampouco o entendería. Este é un segundo ano, é outro momento, xa temos outra experiencia, e a verdade é que, pois está traballando nos orzamentos para que isto pois tampouco volva a pasar, pero responsabilidade e rigorosidade moita como membro deste goberno. Eu, se queredes que vos explique algunha factura en concreto, porque sí, supoño que o van a comentar, e sí, son a maior parte de festexos, non teño ningún problema. As facturas son públicas, eu traballei para todas as veciñas e todos os veciños para que salira o mellor posible, traballei aquí diariamente e eu non me levei nada para casa. Tendes aí, como concelleiros da corporación, tendes acceso e o podedes ver tamén os veciños e as veciñas, e os números todos están aí. Ahora, se queredes algunha explicación a maiores, non teño ningún problema en dárvola. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do BNG. Na miña primeira intervención xa dixen que o BNG, o
o gallá non tivera que este punto chegar aquí, polo que significa. Eu escoitei cuestións que non vou responder, por responsabilidade e tal vez por incluso moito máis, non? Pero si vou cambiar o final que tiña da miña intervención, porque tamén escoitei cousas que fan que eu cambie este final da miña intervención, por responsabilidade e por coherencia. Porque eu parto que todos os que estamos aquí somos responsáveis e todos os que estamos aquí estamos traballando polo ben de toda a veciñanza, tamén desas empresas que levan dende outubro sin cobrar e non, polo menos algunhas que sei eu, non porque a factura non se conformara en tempo e forma. Sí que se trae con responsabilidade a recoñecer este procedimento do recoñecemento extrajudicial, porque é fundamental que canto antes, en 4 ou 5 días, porque así, cando menos a mí mo comentou o interventor, poden ter cobrado todas esas empresas. Polo tanto, xa dicen que para min é a prioridade e moitísimas grazas a todo o traballo do Servizo de Intervención porque en tempo récord tuvo que preparar toda a documentación para traer a este pleno. A nós nos parece un punto moi trascendental e importante porque xa dixen na miña primeira intervención que é a primeira vez que se produce e a primeira vez que se produce con esta cantidade e que ao mesmo tempo ten unhas repercusións económicas importantes, pero repercusións económicas que se poden solucionar nun futuro, porque a día de hoxe os orzamentos que temos, os orzamentos que están vixentes e que nos van permitir pois facer actuacións aos concelleiros están mermados. Polo tanto, as consecuencias económicas fan que este goberno sexa débil. E sexa débil cada veciñanza, porque a día de hoxe, e estou falando a día de hoxe, e vou ir nomear palabras, unha frase trascendental, digamos que polo menos a min, que a teño constantemente na memoria polas veces que a repite o portavoz do Partido Popular, la realidad es la que es. E a realidade neste momento é que temos uns orzamentos con partidas moi mermadas. Polo tanto, consideramos que eso é unha debilidade subsanável. Eso témolo claro, por eso actuamos con responsabilidade e estamos aquí. Pero para nós hai outras responsabilidades, outras consecuencias que son políticas e que teñen casi a mesma importancia. Unha é, para nós, hai unha crise, para nós sí que hai unha crise, por unha mala xestión, cando menos nestes últimos meses, e creo que hai que recoñecer as cousas, cando se fan ben e cando tamén se fan mal, e con responsabilidade, porque aquí non é cuestión de nin culpabilizar, nin utilizar outro tipo de linguaxe. E hai outra consecuencia, para min persoalmente, máis difícil de superar, e é a falta de confianza. Esa, para min, é a consecuencia que agardemos por respeto a todos nós e por respeto tanto a oposición como a este goberno, que sexamos quen de superala entre todos. Señora concelleira, vaya rematando, por favor. E remato. Polo tanto, xa digo que me gustaría non ter intervido desta maneira, pero sí que teñen consecuencias para este goberno. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Nos Pobra. Ben, eu sinto pola miña compañeira de bancada e de goberno, pero eu teño que darlle un mensaxe á cidadanía de tranquilidade. É un recoñecemento extrajudicial importante, sensible, que lóxicamente merma os orzamentos de maneira pasaxeira. Hai bolsa de vinculación, todas as partidas, todas as áreas van a ter disponibilidade de gasto durante varios meses antes de que cheguemos a ter un problema, se non aprobamos os orzamentos. Temos ferramentas suficientes para poder facer frente a este recoñecemento extrajudicial de crédito, co propio POS que ven a continuación, que dedicamos a gasto corrente, co remanente, que esperamos un ano máis que sexa positivo, e porque, esa xestión económica boa de anos nos dá a posibilidade de chegar aquí con tranquilidade de aprobar este recoñecemento extrajudicial
de reflexionar sobre o acontecido e de axustar o gasto como nos parezca oportuno aos grupos que conformamos o goberno e esperemos chegar aos acordos suficientes para que sexa así e sempre preocupándonos principalmente por as necesidades que ten a cidadanía da Pobra de mellora en tantos ámbitos que temos, efectivamente, non? E eu, sin máis, eu lembro de ter que aprobar un reconocemento social de crédito cando chegamos ao goberno, aprobouse, foi unha situación que chegamos en maio cando xa estaban en xuño, chegamos cando non había ninguna partida, non tíamos absolutamente nada nas partidas para poder facer, cando a cidadanía nos estaba exixindo que el cambio tremendo e non tíamos absolutamente nada que facer, tíamos que pagar o reconocemento social de crédito, non había remanente, tíamos un crédito a acreedores de 1.500.000 euros que non nos permitía nin utilizar o remanente para nada e era unha situación, pois sí, preocupante. Aquí, como vimos, de anos de xestión boa, anos donde estivo nos Pobra sola, donde estivo nos Pobra co PSOE e donde estamos ahora pois nos Pobra, PSOE, VIPS e BNG. E esa xestión adecuada nos permite facer fronte sin demasiadas preocupacións a un reconocemento social destas características e non vai significar ningún menoscabo para a cidadanía que non ten que preocuparse de que algún dos servicios se vaya a ver reducido. Os axustes habrá que facelos e actuar con responsabilidade de todos os grupos que conformamos o goberno para ofrecerlle un goberno forte, un goberno decidido e un goberno que siga pois coas actuacións que levamos facendo durante este mandato. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concellero portavoz do PP. Bueno, yo solo dejar claro, por si tiene alguna duda, yo nunca he puesto en duda su honorabilidad, ¿eh? No sé si... No, vale. Yo es que, claro, por si acaso, yo nunca he puesto en duda su honorabilidad, ni su dedicación, ni su trabajo, ni su implicación, válgame Dios. Nunca tal. Sí que creo que, oiga, lo que pongo en duda es la responsabilidad, la rigurosidad. Y pongo también en duda pues la gestión y el control. Porque, oiga, mire, si todos sabemos, sobre todo ustedes que hacen su presupuesto, las partidas de gasto que tienen, ¿hasta dónde llegan? Oiga, la decisión suya de organizar las fiestas de otra manera fue suya. Y creo que aunque usted no es de la Puebla, hoy ya... Después de los años que lleva aquí residiendo, ya sabe que hay unas fiestas en agosto y unas fiestas en septiembre y unas fiestas en julio y unas fiestas en junio. Entonces no sé de qué nos sorprendemos de que haya fiestas. Lo que no tiene sentido, es que, oiga, yo entiendo que, y cada uno, me supongo, cada uno de ustedes en su faceta, pues querrán hacer las cosas lo mejor posible y que las cosas salgan bien y que a veces eso te lleva a desviaciones, pero también yo creo que lo que no se puede es gastar lo que no se tiene asignado. Porque al final ustedes nos dicen que no hay ningún problema. La realidad es que han gastado ustedes, no digo los 266, porque aparte de este dinero serán imprevistos que es lógico que surjan y es normal que haya que hacer. Pero otros son evitables. Lo que sí es cierto es que si ustedes gastan más dinero en un sitio, van a tener que gastar menos dinero en otro. Esto es una realidad, porque parece que aquí el dinero nace solo, le damos a la maquinita y los 266.000 euros aparecen. Y lo que sí quiero que denota es eso, para mí, en nuestra opinión, es una falta de gestión, de rigurosidad y sobre todo de control. Porque, oiga, tener estas desviaciones en sus partidas presupuestarias de esta envergadura, es cierto que todo cueste dinero, es cierto que me supongo que la intención era muy buena, yo no lo pongo ninguna duda, no dudo que nadie haya hecho nada raro, pero si no se pueden traer ciertas cosas, no se pueden hacer. O no se deben hacer, porque al final la rigurosidad está en cumplir lo que se dice, no en hacer lo contrario de lo que se dice. Dicho esto, nosotros, oiga, como hemos siempre, los proveedores tienen que cobrar, no son responsables de los errores o de la falta de control, de gestión y de rigurosidad por parte de las prioridades que ustedes establecen en el gasto del dinero que todos le hemos encomendado para gastar. Y, oye, nosotros vamos a abstenernos en el procedimiento porque siempre entendemos que los proveedores son los menos culpables, tienen que cobrar. Pero sí que creo que tienen ustedes que ser rigurosos en la gestión, rigurosos en el control y sobre todo ser responsables con lo que hacen. Muchas gracias.
Tiene ahora la palabra el señor concelleiro de Hacienda. Ben, moi breve. Bueno, agradecer lóxicamente a abstención. Nada, simplemente comentar, e insisto, cando se fai un orzamento non deixa de ser unha previsión, nunca vai ser un documento certo 100%, sempre se intenta que así sea. De feito, nós nalgúnas partidas polo tema das festas co remanente suplementouse, calculábase que con eso posiblemente chegaría, depois chegaron algúns outros imprevistos, bueno, as facturas, xa digo, aquí hai tres características que teñen. Algúnas non deu tempo a tramitalas, non hai que en sí non houbera na bolsa cartos, insisto, estas que son posteriores ao 15 de decembro, pois foi imposible a súa tramitación administrativa, polo tanto, esas non quere dicir que non houbera para pagar, simplemente que non se pudo facer. Algúnas son de imprevistos, como usted ben comentou, que poden pasar, eu xa comentei unha, por exemplo, en deportes, pois, bueno, que algunha pode ser evitable, bueno, non lle digo que non, pode ser. De todas formas, preocupante realmente sería se a mediados de ano, cada mes, ou cada poucos meses estuéramos traendo este tipo de cuestións. É o primeiro en todo o mandato, é verdad que é unha cifra, bueno, bastante gorda, pero bueno, preocupante tampouco é. As partidas que agora hai a acusar para este pago, despois co orzamento do ano 25 se poden repoñer, e insisto, de feito, para a estimación neste ano 25 é que a recaudación municipal suba. Ustedes ademais xa saben, porque de feito algunhas ordenanzas trouxeronse aquí a actualización, e polo tanto eso xa vai xerar máis ingresos. Do Estado tamén aumentaron as transferencias, a conta lóxicamente estaba que non estaban previstas no orzamento que hai agora prorrogado, entonces cando se trae ao novo, que bueno, que eu espero traelo antes posible, pois isto queda subsanado, e polo tanto nos vai permitir poder traballar con todas as cuantías que todos os concelleiros pois poden facer a súa labor. De todas formas, sí, nalgo doulle a razón. Eu non podo prometer que non vai haber ningún reconhecemento máis en todo o mandato, porque sempre pode surgir algunha cousa, pero bueno, sí que eu como concelleiro de Facenda intentarei que non veña ningún máis, en caso de vir, bueno, que sean de cuantías pois máis pequenas. Insisto, agradecer a abstención, o importante hoxe é aprobalo, bueno, que estes proveedores pois cobren, porque prestaron o servicio, están prestados, as facturas están conformadas, e polo tanto é normal nestas circunstancias. Nada máis. Moitas gracias. Pois procedemos logo á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois queda aprobado por 7 votos a favor e 6 abstencións. Pasamos agora ao punto 7. Non, perdón, ao punto 6, proposta de alcaldía pos-2025. Ten a palabra o señor concelleiro portavoz do Goberno Municipal. Ben, pois, continuando, porque ten bastante relación co anterior, pois traemos un post neste ano, que o primeiro quero facer é agradecer á Diputación que dé a posibilidade de que tanto a chega de 2025 como a 2024 podamos dedicar a gastos correntes, que isto é a primeira vez que acontece. É algo que a Diputación non lle gusta demasiado, non? Realmente, porque lle gusta que se fagan proxectos executados en base ao POS, pero tamén recoñece que facilita moitísimo a tramitación e a xestión dos recursos económicos aos concellos. Entonces, pois, axuda neste momento, nos pode axudar perfectamente a dedicar todo o POS a gasto corrente, que esa é a proposta. Vai no plan complementario unha actuación sobre a cuberta da piscina, que estamos en fase de... Bueno, isto casi o podía explicar mellor o concelleiro de Deportes, pero bueno, vai no complementario o proxecto da coberta da piscina, lle debo deixar que o explique, e nos vai permitir, pois, eso, aportar nos orzamentos, todo aquilo que podamos dedicar a proxectos vai a significar unha máis fácil tramitación, non teñen que ser aprobados por a Diputación, os podemos executarnos aquí, modificar cando sexa preciso, sin ter que mandarlo de volta á Diputación, e facilita moitísimo a tramitación. Me imagino que moitos concellos recurrirán a isto, porque por este motivo que acabo de explicar evitas toda esa serie de burocracia que ralentiza a veces a execución dos proxectos. Sen máis, na miña primeira intervención decir que son 276.000 a chega do 2025 e 268.000 a chega do 2024,
e a totalidade de 544.000 van dedicadas a gasto corrente. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Facenda. Ben, boas noites de novo. Bueno, o primeiro agradecer á Diputación, o primeiro ter este tipo de programas, e despois o deste ano ten unha característica especial, que é que ven relativamente moi aumentado respecto do ano pasado, porque a Diputación para min fixo unha cousa interesante e que ademais demostra que teñen moi claro para que existe esta Diputación, polo menos a da Coruña, que é axudar aos concellos. É dicir, que fixo a Diputación? A Diputación, a nós este ano, creo que nos son casi 200.000 euros máis respecto do ano pasado. E por que foi? Foi porque a Diputación, que é unha administración con débeda cero, chegoulle unha liquidación extraordinaria do Estado e, bueno, pois o que fixo foi, ao mellor en vez de facer ela mesma proxectos para a provincia da Coruña, o que decideu foi esa aportación extraordinaria repartila nos concellos. Isto permiteu pois que esta chega se incrementara moito respecto deste ano. Nos a destinamos a gasto corrente, en primeiro lugar porque é moito máis sencilla a tramitación, é dicir, así o concello pode decidir exactamente onde a pode meter. Que vai a gasto corrente non quere dicir que non se poda facer con ela inversión, simplemente vai pois con fondos propios en vez de con fondos da propia Diputación, que é verdad que teñen a característica que se aproban aquí no Pleno, volve ao Pleno da Diputación, teñenche que revisar todo e, bueno, sempre enreda un pouco máis. Entonces, isto é máis sencillo. No complementario, o que metemos ou decidimos meter a reparación da mellora da coberta municipal, por unha cuestión evidente, é dicir, nós ou eu conto este ano como Concelleiro de Deportes ter licitado o servicio, poder sacar a licitación, está pendiente duns informes, entonces espero, o primeiro paso sería publicar a memoria económica do que vai ser a licitación e despois traerase efectivamente a pleno para a súa aprobación cando corresponda. Pero bueno, no compromiso de licitación ou nos pregos redactados vai o compromiso do propio Concello de que o que son o mantemento se ocupe a empresa que o vai a explotar o servicio, pero que o que é a mellora exterior, digamos, neste caso, pois se ocuparía o Concello. Entonces, bueno, a cuberta ten ciertos desperfectos, xa ten moitos anos, se fixeron a empresa que agora está explotando, pois certas labores de mantemento, pero bueno, ao final fai falta meter un pouquiño máis de man, por decirlo así de alguma maneira. Entonces, bueno, vai a reparación da cuberta. Esta propia reparación contempla incluso a posibilidade de poñer certas estruturas para nun futuro, pois poñer placas solares que, bueno, cando veña o pos adicional e nos veña este complementario, pois ao mellor miramos de incrementalo, pois para meter tamén esta posibilidade. E nada, agradecer eso á Diputación, que eso que destine pois cantos máis recursos aos concellos mellor, nos facilita moito a cousa, e bueno, é porque realmente ten que existir unha Diputación, é dicir, moitas veces se denostan, din que non valen para nada. Bueno, valen no sentido en canto hai concellos pequenos que necesitan do seu apoio. Lóxicamente, se todos os concellos foran dun tamaño considerable, aquí en Galicia, por exemplo, pois non faría falta realmente unha Diputación, pero hai que ter en conta que hai que ter en conta que somos na provincia da Coruña, non sei, creo que somos 93 concellos e moitos somos pois dunha población relativamente pequena, que conste que Pobra non é dos máis pequenos, pero bueno, é verdad que ter o apoio da Diputación pois é moi importante. Moitas gracias. Ten agora a palabra a señora concelleira do PSOE, Patricia Lojo. Ben, pois o mismo na mesma liña que os meus compañeiros, non? Dar as grazas a Diputación por ter este programa. O Plan Único danos aos concellos unha autonomía para que poidamos decidir a que destinarmos os recursos, non? A única obligación que pon a Diputación é destinar unha parte á protección social dos máis vulnerables, que é algo ao que non renunciamos todos os que defendemos as políticas de esquerdas. Esta decisión que tomou o Goberno da Diputación, que goberna o PSOE e o BNG, pois ben dada a que os concellos asumen cada vez máis competencias que non lles corresponden, e o facemos sin ningún tipo de financiación, como veremos en algunha das mocións, por exemplo, que veñen hoxe aquí. De quen ao mellor debería de estar ao lado dos concellos, non? Como é a Xunta de Galicia, que debería ela mesma tamén ter un plan para dotar aos concellos de financiamento. Co cal, pois nada, vamos a votar a favor, e eso, agradecer unha vez máis o Plan Único que nos ofrece a Diputación. Moitas grazas.
Ten agora a palabra a señora concelleira portavoz do BNG. Bueno, é unha obviedade. Cando a Diputación crea o que é o POS, que é o Plan de Obras e Servizos, nace coa finalidade de dotar aos concellos da provincia da Coruña de orzamentos, o sea, de cartos suficientes para facer obras e servizos. Polo tanto, nós neste momento e a día de hoxe, como BNG, consideramos que o POS debe manter esa mesma finalidade. A mesma finalidade. O acabo de decir, dotar de orzamento de cartos para realizar obras e servizos. E sí que é certo que hai unha parte que se pode dedicar a gasto corrente. Polo tanto, nós consideramos, a día de hoxe, e cos datos que temos neste momento na man, que tense que cumprir a finalidade para que foi creado. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz do... Bueno, buenas noches. Yo, es cierto que hoy es una asignación importante en su cuantía, como es todos los años. Hay que agradecer a la Diputación la aportación, pero también lo que nos sorprende es que ya dejen de ser lo suficientemente ambiciosos para establecer las actuaciones o las obras que van a hacer en ellas. Entendemos que a veces puede ser complicado ejecutarlas y la prueba está en la que ya han renunciado a ellas el año pasado, hace 2 años, a la ejecución y hay obras de hace 4 o 5 años que están sin hacer, pero eso creo que es más responsabilidad suya que de gestión y sobre todo de implicación, y a mayores será de coste, porque las obras no van a costar lo mismo hoy después de 4 años. Pero bueno, la dinámica que vemos en su gobierno es todo más gasto, y nos tememos que lo que dedican ustedes a gastos generales se quedará en gastos generales. Es su decisión, tienen ahí el dinero, pero bueno, creemos que debían de ser ustedes al menos más ambiciosos y establecer aquellas partidas o actuaciones que van a hacer o que quieren hacer, porque al final su presupuesto últimamente todo es gastos de personal y gastos generales, así que las animamos a que concreten en qué quieren hacer las aportaciones que recibimos de otras administraciones para hacer obras y dar servicios. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Facenda. No, perdón, denos Paula, do Goberno. Bueno, a ver, ser ambiciosos, ter ambición non significa que sexa sempre a través de asfalto e de cemento, que eu non digo que non sexan necesarios no noso concello, que son necesarios no noso concello. Ambición tamén pode ser crear novos servizos de conciliación, servizos, contratación de técnicas de medio ambiente, contratación de técnicas de turismo, cultura, deporte. Hai moitísima ambición dentro deste goberno que se pode complementar a través de servicios e non de obras. Eso non quere decir que renunciemos ás obras, evidentemente. Nos ahora non podemos dicirlle que porcentaxe desto vai a ir para obras, que porcentaxe vai a ir porque estamos en pleno traballo de elaboración dos orzamentos. No seu día os traeremos aquí e entón nos podrá decir o nivel de investimento este concello reducido, debería ser maior, e, bueno, habrá quen o aprecie así e quen non, porque os servicios, evidentemente, tamén son moi importantes para a cidadanía. Nos consideramos que, bueno, a parte destas alturas xa non hai outra posibilidade máis que presentarlo como gasto corrente, porque non temos un proxecto preparado para presentar, a parte do da piscina, que decidimos meterlo no plan complementario, porque, como ben decía o concelleiro, si é posible, vamos a intentar xa incluirlle as placas solares. El, como concelleiro de deportes, se encarga de que a piscina teña a súa coberta adecuada e, pois, eu como de medio ambiente insisto en que vayan as placas, e é un acordo que temos entre todos os grupos, si é que é posible, non? Si temos esa posibilidade, e se non, pois teremos que esperar a ver se conseguimos unha subvención ou o que sexa. Pero, desde logo, para conseguir ese aforro no canon previsible da piscina, as placas son necesarias. En todo caso, a proposta esta, a día de hoxe, a 5 días ou 6 para a semana, ou ventres da semana que ven, remata o prazo, xa non hai posibilidades de presentar ningún proxecto. Temos aí moitos en fase de elaboración, pero para que cumpran, pois non chegarían a tempo. Nos consideramos que co gasto corrente sí que podemos despois dedicar, xa o explicaron, xa o explicamos varias veces, e facer o proxecto que queiramos e executalo con toda a tranquilidade do mundo, sin ter que depender da aprobación da Diputación e modificalo se necesario, cando a veces aparecen circunstancias imprevistas. Tes que modificar o proxecto e aí no que, bueno, xa o explicou o Concello de Facenda, e no que mandar outra vez ao Pleno da Diputación. Sen máis, nos queremos que
a decisión de onde vai este gasto corrente se verá nos orzamentos e aí será onde se poda valorar aceitadamente. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor Concelleiro de Facenda. Sí, bueno, me perdín, teñen que disculpar o resto de intervención, fun ao baño, entonces falaron ustedes moi rápido, pensín que enredarían un pouco máis, non me deu tempo, pero bueno, non pasa nada. Volvo a decir o mismo que dixen, se destina gasto corrente porque este ano a Diputación o permiteu, é verdad que eu cando veu o presidente por aquí, en setembro, eu dixen, que a mí me parecía que ao mellor era adecuado que permitira destinar todo o gasto corrente, non sei se ao mellor me fixo caso, eu supoño que máis xente ou máis concellos o pedirían porque moitos están o facendo desta maneira. Respecto que lle escoitín, nada, ao final da intervención ao señor Durán polo tema das inversións, inversións a través do POS vai haber, de feito, fíxese, nós temos agora, aprobaronse aquí, ademais, o ano pasado 1.029.000 euros de inversións do POS adicional do ano 24, que como usted sabe veu con 900 e pico mil euros, entonces claro, é sometido en inversións, moitas están pendientes de permisos, pero bueno, agora o servicio de contratación pondráse, agora tendo un servicio de contratación, entendo que se pondrán a ello, e pois o POS adicional nos estimamos que tamén virán cerca dun 600.000 ou 700.000, que bueno, aí si se destinarán a diferentes actuacións que, como dixo Lois, pois están redactándose, algunhas simplemente se están, digamos, o precio pois modificando respecto do que a mellor había. E nada, pois consideramos que este POS, o que ven agora, creo que é bo destinalo a gasto corrente, nos vai a dar máis flexibilidade, permitir facer outras cousas e outros servicios. En principio, pois nada máis. Moitas grazas. É o turno ahora da señora concelleira do PSOE. Ben, pois un pouco na mesma liña dos meus compañeiros, non? Este plan de obras e servicios, pois leválo a gasto corrente nos vai a permitir pois facer obras e servicios de outra maneira diferente. Xo explicaron eles. Ao final se verán nos orzamentos, cando traamos ao pleno os orzamentos, pois se verá un pouco onde se destina o POS, pero evidentemente vai a ir destinado a obras e servicios. Grazas. Turno do BNG. Eu a verdade non iba a intervir, pero como meu compañeiro concelleiro de Facenda se excusou e para que despois non o teña que escoitar en YouTube, pois vouche a repetir o que o BNG dixo na miña primeira intervención. Porque o BNG nos mantemos e seguimos dicindo, non dou de importancia do excusado, o BNG di que cando nace o POS, o plan de obras, nace coa finalidade de que gran parte destes concellos teñan cartos, orzamento suficiente para realizar obras e pagar ou poñer en marcha servicios. E, polo tanto, a día de hoxe e sin ter máis datos en riba da mesa, consideramos que se ten que manter a mesma finalidade. Eso foi o que dixen, se queres o podes volver a escoitar en YouTube. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Perdón. Volvemos a decir la misma historia. Realmente, oye, yo creo que no sé si el calificativo es ambición, porque cada uno puede definir la suya en distintos parámetros, lógicamente es muy amplia y puede establecer lo que sea, pero yo sí que creo que lo que es falta de concreción. Yo entiendo la dificultad, lo entiendo, pero oiga, yo creo que todos sabemos que el POS siempre viene en estas fechas. Yo creo que ustedes tienen la mayoría suficiente, estable, que incluso en otras corporaciones, en otras fechas no tenían, como para ir programando y adelantando las inversiones que crean necesarias sin tener que esperar a los presupuestos. Y creo que, oye, la posibilidad existe, los plazos existen, el dinero existe, lo que falta es la gestión necesaria para hacerlo. Entonces, oye, que la justificación sea de que ustedes lo meten en gastos generales porque no los tienen proyectos y no los han acabado, lo que determina es que realmente no tienen o no lo tienen claro o no son lo suficientemente capaces de llevar los proyectos a cabo de la manera que quieren hacerlos. Todo se verá, como bien usted dice, pero lo que hemos visto hasta ahora, que proyectos que ustedes han definido como importantes en el POS y que han presentado un POS del 18, del 19 y del 20, ustedes han renunciado el año pasado a 4 o 5 obras, han renunciado hace dos años a 6 o 7 obras, y la realidad es que, independientemente que las obras al final se harán porque se prorroga por parte de la Diputación la asignación de los recursos,
Lo que sí que es cierto es que el beneficio de los vecinos de usar y disfrutar de esas actuaciones la han perdido durante todo ese tiempo, a mayores del coste económico que costará hacer algo hoy con un presupuesto de hace 4 o 5 años que será imposible de realizar. Entonces, bueno, yo entiendo que usted nos diga todo esto, pero la realidad es que el POS, que es hasta ahora siempre para hacer actuaciones que realmente a veces con la economía municipal era difíciles de afrontar de forma única, ustedes dedican el 70% del mismo a gastos generales. Que después van a hacer otra cosa, pues lo veremos en su momento y, oye, en su momento lo juzgaremos. Pero la realidad es lo que traen. Moitas grazas. Remata as intervencións o señor concelleiro representante do Goberno Municipal. Ben, eu non lle quito razón a todo o que di. Efectivamente, non é unha satisfacción para nós que haxa proxectos que estén pendientes de executar. Precisamente o que buscamos é eso, ter esa facilidade de poder executalos máis rápido se van cos fondos propios. Non é unha falta de previsión e sabíamos que estaba aquí. Fai tempo que decidimos que íbamos a dedicarlo a gasto corrente. Vale? Ou tempo suficiente como para que non pensar en facer proxectos para esta data concreta. Si que cada área está traballando nos seus proxectos, eu desde logo nos meus, e cada concelleiro e concelleira pois estará traballando nos seus. Non é unha falta de previsión ni moito menos, sino que é unha decisión plena e consciente, buscando eso. O objetivo do plan de obras e servicios que decía a concelleira do BNG, bueno, ao principio era plan de obras e servicios, así directamente, despois foi plan único, porque recordo que era unha petición que fixen como alcalde, eu fixen a Xosé Regueira, que é responsable de plans e servicios, o deputado do BNG naquela época, e a petición foi que desapareceran todas aquelas liñas de subvencións que había que eran unha tolemia para o Concello, porque para a área de promoción económica, de deportes, de cultura, todas convocadas no mesmo tempo, convocadas xunto coas da Xunta, e era pois uns trámites farragosos para o Concello ter que estar sempre aí solicitando subvencións que ao final sempre teñen certa discrecionalidade, criterios variables, criterios coñecidos por uns alcaldes e alcaldesas e por outros non. Entonces o plan único que responde a uns criterios acordados desde fai moito tempo entre as forzas principales que le van gobernando a Diputación nos últimos anos, pois eso é o objetivo, e o que lle toca, e se fixo o plan único. Cada vez hubo distintas variantes, hubo créditos da Diputación, ahora xa non os hai, ahora é o contrario, nos obrigan a devolver esos créditos, e ahora hai o gasto corrente, e é unha opción plenamente válida, legal, e, vamos, unha opción que, cando a Diputación, que goberna o BNG e o PSOE, precisamente, deciden que aos concellos lleven ben esta modalidade na que podamos dedicar todo o gasto corrente, pois por algo será, porque se dan de conta das circunstancias que vivimos os municipios, as dificultades de financiación que temos, que isto creo que estamos de acordo todos os alcaldes e alcaldesas que pasaron por aquí e por calquer outro concello, e concelleiros e concelleiras que estiveron no goberno, de que a financiación dos concellos é insuficiente, e como adiantaba a concelleira do PSOE, o falaremos nun punto posterior. Por lo tanto, é plenamente serio e responsable dedicar todo a gasto corrente neste momento, e a decisión do que o dedicaremos estamos traballando niso, e hasta aí vou dicir unha cousa, aprobando os orzamentos podremos executar incluso antes os proxectos que esperar a aprobación definitiva por parte da Diputación, a comunicación de que os proxectos están en regla, de que podemos solicitar, que normalmente non chega, pois non sei, hasta setembro. Entonces, se o levamos no orzamento, posiblemente podamos executarlos antes. Moitas grazas. Pois vamos a proceder á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois queda aprobado por 5 votos 5 votos a favor e 8 abstencións. Pasamos agora, e antes de facer un pequeno descanso, a moción número 7, que moción do grupo municipal municipal do BNG relativa á celebración do ano Castelao. Ten a palabra a señora concelleira portavoz do BNG. Grazas, señor alcalde. Boa noite a todos e a todas. Bueno, como todo o mundo sabe, posiblemente, como todo o mundo sabe, a Xunta
de Galiza declarou no Consello da Xunta precisamente do 27 de decembro ano Castelao este ano 2025, precisamente para conmemorar o 75 cabo dano, o 75 aniversario do seu pasamento. Nós, en esta moción, propoñemos á Corporación 3 puntos para acordarmos. Un é apoiar precisamente a declaración de 2025 como ano Castelao, tal cual como acordou o propio Consello da Xunta. O terceiro fala de que desde o Concello se impulse unha programación propia que poña de relevo a dimensión política de Castelao, o seu compromiso con Galiza, a súa obra artística literaria e o seu humanismo e internacionalismo solidario. Quer decir, facer actos propios, unha programación propia desde o propio Concello que efectivamente conmemoren e recoñezan tamén e contribúan a agrandar, se cabe, a acrecentar as actividades que se van a realizar ao longo deste ano 2025 por todas as institucións. E o primeiro punto en concreto deixeino para o final, porque quería determe un pouquiño máis, a pesar de que na exposición de motivos penso que damos precisamente unha exposición ampla da vida e obra de Castelao. O primeiro punto, digo, que traemos aquí a propoñer ao resto dos grupos políticos da Corporación é que o Concello da Pobra solicite ao Goberno da Xunta de Galiza o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galiza e o Consello da Galiza como o primeiro goberno galego da etapa contemporánea. Nós o que pretendemos é que haxa un recoñecemento oficial. Tamén seguramente moita xente saiba que o Parlamento galego de xeito institucional recoñeceu xa o pasado 15 de novembro a Castelao como primeiro presidente de Galiza, que foi unha proposta que o Partido Galeguista co aval e co apoio de varias entidades e asociacións da emigración e do exilio fixeron ao Parlamento e que logo trasladaron a petición aos grupos políticos que todos no seu conxunto deron o seu visto e prace. Pois ben, nós queremos agora que o recoñecemento se faga oficialmente, non só con un acto simplemente institucional, por moitas razóns, non? E vou intentar resumilas, señor alcalde. O 28 de xuño do ano 36, Galiza celebrou un referendo no que participaron máis dun millón de galegos, o cal supuxo máis do 99% do voto a favor do Estatuto de 1936. Foi, efectivamente, unha participación moi ampla, altísima para o censo daquela época. Isto foi o 28 de xuño do 36 e, poucos días despois, o 15 de xullo, unha delegación do Comité Pro Autonomía reúnese en Madrid co presidente das Cortes e 2 días despois, o 17 de xullo, co presidente da República, Manuel Azaña, que expresa precisamente o seu apoio á Carta Magna Galega. Pero, isto, insisto, foi o 17 de xullo do 36 e tamén, como todo mundo sabe, o 18 de xullo do 36, poucas horas despois dese encontro que acabo de describir, prodúcese precisamente o golpe militar franquista que supón un ataque á democracia republicana, pero tamén un ataque directo ás aspiracións de autogoberno do noso país. O golpe fascista dou paso, tamén como todos e todas sabemos, por desgraza, a unha cruenta represión no noso país e a 4 décadas de ditadura, aquilo que Celso Emilio Ferreiro chamou a longa noite de pedra. Da delegación que acudira a Madrid, xusto 2 días antes do golpe de Estado, daquela delegación, os que regresaron a Galiza foron asesinados. Ángel Casal, alcalde de Santiago, López Bouza, presidente da Diputación da Coruña. Castelao, como non volveu máis a pisar Galiza, pois tomou a vía do exilio e desde ali, desde o exilio, continuou precisamente a súa loita e a súa batalla para aprobar o estatuto que o pobo galego apoiara masivamente en referendo.
Instalouse en Bos Aires desde 1940 e converteuse ali en Bos Aires, no exilio, no líder indiscutible do galeguismo e no defensor dunha república que quería que fose federal ou confederal e, sobre todo, no defensor dos dereitos de Galiza. Vou rematando, señor alcalde. En 1944, foi un ano absolutamente decisivo, non só pola publicación do Sempre en Galiza, a súa obra magna, sino tamén porque produceuse un fito político importantísimo, a constitución do Consello de Galiza en Montevideo. É dicir, a constitución de un auténtico goberno democrático galego no exilio presidido por Castelao. Este Consello de Galiza ten como forma xurídica, tivo como forma xurídica a de un órgano fideicomisario da vontade popular expresada nas urnas o 28 de xuño de 1936, vontade que quedou troncada polo golpe militar e a posterior ditadura. Polo tanto, a nosa proposta de recoñecer de que este Concello solicite ao Goberno da Xunta que se solicite o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente da Xunta, pensamos que está absolutamente fundamentada, non porque o diga o BNG, senón porque evidentemente hai moitísimos historiadores importantes vivos aínda neste país que o acreditan. Mais nada, grazas. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de IPS. Señora concelleira do PSOE. Sí, bueno, pois eu concordo con moitos puntos desta moción. Creo que Castelao foi unha figura moi importante do noso país, un gran defensor da nosa cultura e do seu compromiso con e para Galicia, non? Pero o Partido Socialista non pode estar de acordo co primeiro punto porque, bueno, non foi escollido tras unhas eleccións democráticas e, polo tanto, non hai ninguna xustificación nin xurídica nin histórica que poida acreditalo. Co cal, bueno, eu me vou a abster e porque sí que é verdade que cos outros dous puntos estamos totalmente de acordo. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz de Nos Pobo. Ben, pois desde a nosa asamblea o diagnóstico que fixemos foi exactamente o mesmo e o primeiro punto que nos ofrece algún problema, mentres que aprobaríamos pois sin ningún tipo de miramentos o segundo e o terceiro. Non foi efectivamente Castelao, por desgraza, non tivo a oportunidade de presentarse para ser elexido e votado por os galegos e galegas como presidente dun goberno galego que estaba pois a punto de constituirse naquela época. O levantamento así o impediu e non foi posible. Sí que despois se constituiu o Consello de Galiza en Montevideo, como acaba de explicar a concelleira, e sí que tivo unha relevancia pois importantísima na loita contra a ditadura desde o exterior e o recoñecemento que se lle acaba de facer por parte do Parlamento Galego, co cal nós tamén estamos de acordo, e en facer todos os recoñecementos cantos fagan falta, pero non algo que realmente non podemos aceptar como certo, non? Porque sí que hubo ese referéndum, o referéndum se votou, pero eso non quere decir que o referéndum se vota para que se constitúa a autonomía, non para votar como presidente a Castelao, non? Ainda que sí foi escollido como presidente do Consello de Galiza. É o único problema que llevemos porque polo demais estaríamos, pois, como dixen antes, moi en disposición de aprobar o punto segundo e terceiro. Moitas grazas. E vamos a absternos. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Ben, boas tardes. Castelao foi un precursor do autogoberno de Galicia e tivo un papel moi importante, como todos sabemos, no Estatuto de Autonomía, pero Castelao non foi presidente de Galicia, porque, por desgracia, non había democracia e Castelao non foi escollido en votación pola cidadanía, que é algo fundamental para ser presidente. Entón, ao igual que os nosos compañeiros, no primeiro punto non podemos votar a favor porque sería falsar a historia e non ten ningún sentido. De feito, o propio Castelao nunca pretendeu ese recoñecemento, co cal non llevemos o sentido. Creo que todos valoramos esta figura, tanto como ilustrador, como escritor, como político, pola súa defensa de Galicia e do galeguismo. Creo que é unha figura que nos pode unir a todos e que non hai que utilizar en ningún caso para dividir. O segundo punto, apoiar a declaración do ano Castelao ao ano 2025, por suposto que estamos de acordo, xa foi aprobada pola Xunta de Galicia en Consello, claro que apoiamos. O punto terceiro, pois tamén, porque, bueno, de feito a Xunta xa conta con unha programación neste sentido e se se quere facer desde o Concello, pois estamos completamente de acordo e non vemos ningún inconveniente. Pero, insisto, no punto número 1 non podemos votar porque sería falsar a historia. Moitas grazas.
Ten agora a palabra a señora concelleira portavoz do BNG. Gracias, señor alcalde. Señora concelleira do Partido Popular, utilizar a palabra falsear a historia parece-nos excesivo. Eu acabo de resumir cal foi o proceso que nos leva precisamente a solicitar que Castelao sexa recoñecido oficialmente como primeiro presidente de Galiza, e o que non negarán vostedes é que todo o que dixen está escrito na historia e por historiadores. Por lo tanto, nós non estamos falseando nada. Agora ben, efectivamente, para aqueles grupos que consideren que non pode non pode ostentar ese título, por decirlo de algún xeito, porque non foi elexido, bueno, vostedes mesmos responderon, e eu xa o fixen na miña exposición de motivos. Non podía ser escollido porque o 18 de xullo do 36 houbo un golpe de Estado dos fascistas en este país e en este Estado español. Pero tamén quero lembrar, para precisamente engadir argumentos a que sería propio recoñecelo como presidente, que Castelao non era unha persoa que pasaba por aí sin máis e que non tiña feito un traballo político mesmo nas propias institucións. E quero lembrar aquí que naquel momento Castelao era diputado nas Cortes Españolas e foi precisamente a cabeza visible do Consello de Galiza no exilio que representaba o goberno galego no exilio, igual que había un goberno vasco e igual que había un goberno catalán. Por lo tanto, entendemos que non falseamos nada e engadimos a maiores algún dato máis para que todo o mundo se sitúe quen era en ese momento, porque quen foi en toda a súa vida sería imposible de explicar aquí no tempo que temos, quen era en ese momento Castelao. Non era xa en aquel momento un calquera. En todo caso, nós creemos que este recoñecemento oficial de Castelao como primeiro presidente de Galicia se lle debe. Nos creemos que todas aquelas forzas políticas que se lles enche a boca dicindo que Castelao é de todos deberan apoialo, porque, insisto, foi a cabeza visible e quen dirixiu o primeiro goberno no exilio, que foi na época contemporánea, evidentemente, e, polo tanto, entendemos que reúne todas as condicións e todas as características para ser recoñecido. Nós non queremos aquí, xa remato a intervención, señor alcalde, non queremos aquí abundar máis, pero moito nos parece que aquí hai determinados grupos nesta corporación que queren seguir enganando tal cual como fixo Franco, o generalísimo, o día da súa morte con aquela nota de prensa que mandou que se debía publicar nos medios de comunicación. Moito nos parece que hai grupos nesta corporación que o que pretenden é seguir precisamente ocultando a faceta a máis importante de Castelao baixo o noso punto de vista, que era a súa faceta política. Dende logo, nós tamén estamos de acordo en que Castelao é de todos, pero temos claro de quen non é. E de quen non é de quen o sigue negando, de quen o sigue ocultando e, desde logo, de quen non dá a coñecer á cidadanía galega quen foi e o que significou e o que sigue significando para este país. Mais nada, señor alcalde. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de VIPS, PSOE, de Nos Pobra. Eu nada que engadir, simplemente pois eu non empregaría en ningún caso a palabra falsidade, a verdade, simplemente son percepcións diferentes e, bueno, pois cada organización é responsable das súas decisións. Nós consideramos que non é necesario e que Castelao é unha figura suficientemente grande e que pode ser recoñecida de moitísimas formas, pero non desta, e así como a importancia do Consello, a importancia da súa presidencia e todo o que dixen antes, pero non é necesario exactamente isto. Grazas. Ten a palabra a señora concelleira do PP. Ben, non son percepcións, é historia. Produciuse así, por desgraza, había unha dictadura
e Castelao non puido ser presidente de Galicia. Pero podemos recoñecer igual a Castelao pola súa contribución ao galeguismo, pola súa contribución ao Estatuto de Autonomía e pola súa contribución, polo tanto, ao autogoberno de Galicia hoxe en día. Agora, o demais parece que son cuestións para polarizar, para dividir, que non me sorprenden por parte do BNG, pero que realmente son bastante decepcionantes, porque utilizan a figura de Castelao para dividir a cidadanía galega e os grupos políticos, en vez de, para o que dicía vostede, unirnos, porque Castelao é de todos e todos deberíamos sentirnos moi orgullosos de Castelao. Moitas grazas. Remata este turno de intervencións a señora concellera do BNG. E no BNG, señora concellera, sentímonos orgullosos de Castelao e recoñecemos cal foi a súa trayectoria e cal foi o seu papel na historia deste país. Porque probablemente, se non fora por Castelao, mas por moitas persoas, algunhas citeinas aquí, que fusilaron directamente, que perderon a vida directamente, pois posiblemente vostede e máis eu non estaríamos aquí sentadas en este momento. Por eso, entre outras moitísimas cuestións, pensamos que habería que recoñecelo como a persona que presideu o primeiro goberno no exilio que foi o Consello de Galiza. Claro, que vostede agora diga que aquí hai quen quere dividir, hai quen quere polarizar, bueno, pois nos sigue parecendo a mesma excusa que utilizan, porque a excusa vale para todo. É a mesma excusa que utilizan co da lingua, pois lles vale tamén no caso de Castelao e lles vale en moitos outros casos. Claro, aquí xa estamos fartos, señora concelleira, de saber e de recoñecer, ademais neste caso, aínda que non sea oficialmente, quen divide e quen polariza. E os datos están aí, falámolo no pleno anterior, os datos da lingua. Quen divide e quen polariza, quen toma decisións a respecto da lingua, por certo, que Castelao defendea a ultranza para que cada vez menos galegos e galegas a coñezan, para que unha porcentaxe importantísima de nenos e nenas do noso país hoxe non poidan dirixirse en galego a ninguén porque simplemente o descoñecen. Entonces, quen divide e quen polariza non está sentado deste lado. Xa lle dixen antes que nós tamén creemos que Castelao é de todos, pero temos moito máis claro de quen non é Castelao. Xa lle dixen antes. E, desde logo, Castelao non é dos que pensan que el mesmo, como figura, é ou a súa obra pode servir para dividir e para polarizar. Mais nada, señor alcalde. Moitas grazas. Pois imos a proceder á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois queda rexeitada a moción por 6 votos en contra, 5 abstencións e 2 votos a favor. Vamos a facer un pequeno descanso de 5 minutos, por favor, e intentade ser puntuais. Bueno, pois 10 minutos, veña, 10 minutos, pero vamos a ser puntuais. Non lle fixen moita... É verdade, Ai... a merendar, depende de cuánto se alargue. Yo creo que tenemos que los debates, yo no sé si lo estamos haciendo según Ron, yo creo que lo estamos haciendo más largos.
ajustar, y en HDMI les pones la cadena que quieran. Y tu móvil, o sea, lo que le tienes que pasar es desde el móvil. Claro, coges el iPad y luego le pasas streaming en Google Chrome. Arriba a la derecha. Arriba a la derecha el iPad. El iPad está en nuestra habitación. Pone el símbolo ese de enviar, ¿sabes? El que tiene YouTube normalmente, que es como una tele con 3 rayitas. Una vez que pones Movistar y empiezas a ver algo, si están en la misma red, que debería estar. Puedes Movistar en el otro tema y ya está. Si no, quitas la antena de la tele grande y la enchufas en la otra y ya está. Vale, o sea,
Vale, vamos a continuar co punto 8 da orde do día, que é relativa a moción do Grupo Municipal do PP relativa á limpeza e ao condicionamento dos ríos. Teño unha emenda. Sí. Vale, pois ten a palabra ao señor concelleiro portavoz do PP, Manuel Durán. Bien, bueno, perdón. Bueno, traemos una moción que ya hemos traído en alguna otra ocasión para que se gestione sobre todo la limpieza y el condicionamiento de los cauces de los ríos en el tramo de nuestro municipio y sobre todo en el que es competencia del ayuntamiento, que es en la zona urbana, siendo conscientes de que es una competencia compartida entre Aguas de Galicia y el concello en la parte que transcurre por el casco urbano. Todos creo que somos conscientes de la importancia de mantener labores de limpieza de los cauces, de los accesos, la eliminación de la maleza, la eliminación sobre todo de las continuas sedimentaciones que van produciéndose cada cierto tiempo para que el caudal del río sea el máximo posible y evite pues, situaciones como la que hemos vivido en días pasados. Estamos claros que, bueno, creo que todos coincidimos en que esa falta de mantenimiento y el incremento constante de los sedimentos pues es uno de los... sí, es uno de los factores pues que, oye, haya uno más de los que pudo determinar lo que ocurrió, los sucesos ocurridos en los días pasados en la zona de la Crocha. Por eso volvemos a solicitar que se establezca y se desarrolle un plan de limpieza y condicionamiento de los cauces de los ríos, especialmente ese paso por la zona urbana. Quitar los obstáculos que arrastra el río en las distintas avenidas y que puedan quedar acumulados en el medio del cauce provocando desbordamientos, eliminar cañas, ramas, palos y demás residuos que caen en el río, limpiar los accesos, desbrozar la vegetación intensiva y establecer un protocolo de vigilancia y control y sobre todo publicitar a todas aquellas personas que realizan cortas y limpiezas en sus parcelas que recojan los residuos orgánicos que quedan para que después si hay una lluvia cuantiosa no los arrastre a las cuencas fluviales y causen trastornos a los vecinos. Moitas gracias. Ten a palabra o señor concelleiro de VIPS. Sí, bueno, primeiro vou comentar respecto da emenda. Bueno, vou na apoiar, lógicamente, porque teño firmada, entonces tampouco podo facer outra cousa, non, vou na apoiar. Depois, respecto desta moción, sí que comparto o tema de que hai que ter a limpeza suficiente nos ríos e nos cauces, pero, bueno, simplemente comentar que normalmente cando hai un desbordamento, como que vimos outro día cos veciños da Crocha, bueno, claro, danse dúas circunstancias, unha cantidad de agua desmesurada, e, polo tanto, hai unha crecente moi grande en moi pouco tempo, pero depois, bueno, os sedimentos ou ramas que se poden ver, e sobre todo chegan de zonas que non suelen ser urbanas, é dicir, o río xa pasa por zona urbana, eso non se acumula todo en zona urbana, senón máis, bastante máis arriba do río, entonces, bueno, aí o Concello ten poucas posibilidades de chegar, a men de que, como usted dixo, é unha competencia compartida, entonces, bueno, nós non teríamos problema en ocuparnos de máis, pero, bueno, como decimos na emenda, pois, polo menos que se dé pois a financiación suficiente. De feito, un exemplo, ustedes solicitan agora respecto das competencias de litoral, ter a competencia, si ya delegaron, pero, bueno, non só queren a competencia, queren os recursos que van
anexos ao mismo. Bueno, pois aquí un pouco mismo, é dicir, de nada vale que cada vez nos den máis tramo de río que teñamos que limpar, que pode ser, bueno, pois por comodidade que o Concello faga, pero necesítanse os recursos. Pero bueno, comparto un pouco que bueno, a intención da moción. Eu vou aprobar, xa digo, vou aprobar a emenda, e unha vez emendada a propia moción, pois a moción, e nada máis. Moitas gracias. Ten agora a palabra a señora concelleira do PSOE. Ben, pois un pouco, perdón, na mesma línea, non? Competencias sí, pero claro, con financiamento. O mismo, pois que, como dixo o meu compañeiro, pois a Xunta lle exige ao Estado non ter a competencia co financiamento, porque é importante. Eu tamén estou acordo ca moción enmendada, porque realmente creo que todos o que queremos un pouco é o mesmo, pero os concellos, como xa dixemos antes, e este pois é un claro exemplo, que cada vez asumimos máis competencias que non, bueno, pois que non eran nosas, e os recursos pois son os que son. Entonces, para levar a cabo ese servicio tan importante, para que non pase pois o que pasou aí atrás, pois é necesario que tamén se nos dote de financiamento para poder levar a cabo esas limpezas. Co cal, eso vou a votar a favor si, bueno, pois se sale enmendada esta moción. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do BNG. Grazas, señor alcalde. Bueno, esta é a típica moción do Partido Popular, dá igual onde a presenten, dá igual que a presenten nos concellos, nas diputacións, no Parlamento Galego, dá igual. Pero neste caso ainda é máis grave, porque estamos a falar dos concellos, e é a típica moción de pasar a pelota de balón, a pelota de tellado, e que aguante quen lle toque, non? Neste caso, o que pide o Partido Popular é establecer, bueno, xa o dixo o propio Partido Popular, un plan de limpeza e acondicionamento dos cauces dos ríos, quitar obstáculos, eliminar canas, ramas, etc. Bueno, todo eso se supón que entraría dentro do propio plan de limpeza, e desenvolver tamén un protocolo de vixiancia, control e publicitar para que a xente, as persoas que realicen cortes e limpezas nas parcelas no entorno dos ríos, pois retiren os restos vegetais, non? Bueno, e a clave está para nós nesta segunda frase do primeiro punto, non? Dice establecer e desenrolar, aproveito para, bueno, establecer e desenrolar un plan de limpeza e acondicionamento dos cauces dos ríos do noso municipio. E di, especialmente ao seu paso pola zona urbana. E aquí é onde está a discrepancia, porque, claro, o PSOE deste concello marca unhas zonas urbanas, que é o que todo o mundo entende por urbano, verdad? Aquilo, efectivamente, que está urbanizado, que ten moitas casas e moita xente arredor, etc., etc., e o que entende a Xunta de Galiza na súa normativa como zona urbana. Unha normativa que moi hábilmente modificou a propia Xunta de Galiza no ano 2019. Bueno, dictando unha instrucción donde declara e concreta exactamente cales son as labores que lle corresponden a cada quen a respecto dos problemas nos ríos, non? E claro, a respecto das labores que lle corresponden ao Concello, que di a Xunta? Bueno, pois a Xunta di que terá que o Concello manter e limpar pois todos os tramos dos ríos nas zonas urbanas. Pero que entende a Xunta por zonas urbanas, e o explica na mesma instrucción, non entende para nada o mesmo que entende o PSOE deste Concello, por certo, aprobado tamén pola propia Xunta de Galiza. E así a Xunta de Galiza, pois, declara por esta instrucción, ni siquiera é unha lei, nin é unha instrucción, simplemente, pois así, por esta instrucción, a Xunta de Galiza declara prácticamente urbana, a efectos de limpeza e mantemento dos cauces fluviais, declara prácticamente urbano, todo o Concello, ou prácticamente todo o Concello. E claro, desa maneira a Xunta que fai? Bueno, sigue falando de zonas urbanas, pero logo fai un mapa que xa tiña feito antes do 2020, nese que había feito antes do 2020
máis ou menos, non exactamente, pero máis ou menos coincidían as zonas urbanas que decía a Xunta que as zonas urbanas do Pexón. Non, pero a partir de 2020, como deberon pensar que os concellos éramos millonarios e podíamos ter recursos económicos e medios humanos para limpar ríos todos os días, pois deciden cambiar o mapa e elaboran un mapa onde cambian todo o anterior e declaran urbano, insisto, prácticamente todo o concello. E claro, desta maneira, a Xunta de Galiza se quita o balón, como sempre fai, de enriba e o pasa ao tellado do concello. Pero, e remato, señor alcalde, pero, efectivamente, pasa o balón, pero sin un peso para que os concellos poidan levar a cabo unha labor que non é menor, unha labor que non custa pouco. Entón, nós estamos de acordo en que o concello limpe o que son os tramos urbanos dos ríos que se consideran urbanos no noso Pexón. Aprobado, insisto, pola propia Xunta de Galiza. E tamén, e por eso asinou o Goberno esta emenda, propoñemos que se modifiquen os tramos que o mapa da Xunta de Galiza, verdad, moi hábilmente pintou como urbanos e que realmente non son urbanos. Pero é solo para dicir, agora son urbanos e vos corresponde aos concellos limpalo. Tamén propoñemos que no resto dos tramos que non sean urbanos recollidos no Pexón, que as labores corresponden á Xunta de Galiza e, en todo caso, se a Xunta de Galiza non modifica esa actual delimitación que ten como urbano, pois nós entendemos que a Xunta de Galicia ten que proporcionar os recursos económicos aos concellos. Pensamos que é bastante máis razonable a proposta que facemos desde o Goberno que a proposta que fai o Partido Popular, que evidentemente, vai na línea de que balóns fora para a Xunta de Galiza e que se encargue quen sexa, dá igual quen sexa, pero a Xunta de Galiza non, máis nada. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Nospor. Ben, pois efectivamente, aí está a raíz do problema, non? O Concello nunca eludiu as súas responsabilidades de limpar os tramos urbanos, incluso algúns que estaban en discusión, porque o paseo do Río Morto, o tramo do Río Morto, que non é urbano dentro do plan xeral, había esa discusión e chegamos a aceptar e chegamos a limpar e a manter en máis dunha ocasión nos últimos anos. Co cal o Concello non elude esas responsabilidades. Esa lei que sacaron é que é un pouco absurda en sí mesma, non? Porque clasifica 3 categorías: solo rural, solo urbanizado e réxime especial. O réxime especial é para concellos que teñen 1/3 da súa superficie no que se chama zona de fluxo preferente, que é onde hai riscos de inundacións. Eso se trata dunha forma diferente. Nos entramos nas outras dúas categorías: solo rural e solo urbanizado. Que é o solo rural? Pois é o solo rústico especial protección e o ordinario, e o solo urbanizable, que no noso concello temos 3 bolsas de solo urbanizable. Pois ese é o rural, correcto. Pero despois no solo urbanizado está o solo urbano e curiosamente está o solo de núcleo rural, que en lugar de estar dentro do solo rural está dentro do solo urbanizado. Ben, nos sabemos que pode haber diferencias aí. Hai núcleos rurais tradicionais de toda a vida que están encima dos ríos, pois hasta se podría discutir se esa zona lle correspondería ao concello ou non, pero que meten todo tipo de zona de solo rural, donde se hai unha protección de augas, donde se hai un solo así clasificado de protección de augas, ca súa zona de policía, con un pexón aprobado, donde fixeron as determinacións Aguas de Galicia de como tiñan que facerse a delimitación desos núcleos para que fora dentro das súas competencias, pero despois resulta que trouxeron esta lei donde pois nos obrigan os concellos a facernos coa competencia desos tramos. Pero que todavía vai máis alá, porque se collemos o visor, onde sombrean as zonas que son competencias do concello, pois sombrean tamén solo rústico, sospeitosamente, que non sabemos moi ben por qué. Tamén tengo que dicir que deixan de sombrear algúns núcleos rurales, co cal tamén había que pedir un pouco de seriedade por esa parte. Por lo tanto, nos non estamos de acordo con que fagan isto desta maneira. Sí que como digo os meus compañeros, valoramos positivamente incluso que nos transferiran as competencias sempre cando foran acompañadas de unha axuda económica, de unhas liñas de subvencións, como hai para a contratación dos socorristas das praias, como hai para a limpeza das praias, o APROL, que é de un traballador para
o mantemento das pistas rurais. Hai varias subvencións que veñen da Xunta de Galicia, pois se é así, pois hasta sería máis efectivo, non? Porque ao final a donde se van a queixar en calquera tramo, se é rural ou non rural, pois é a Alcaldía, a Consellería de Medio Ambiente, a Técnica de Medio Ambiente, ou a de Servicios Municipais, é a donde se ven a queixar a ciudadanía. Nos podemos actuar con maior celeridade e eficacia se temos os fondos precisos, pero desta maneira tan gratuita como sempre, sacamos unha lei, cargamos de competencia o Concello e non dotamos orzamentariamente, pois nós non estamos de acordo, por suposto. E se o fan, por favor, que o fagan de maneira eficiente e rápida, non? Porque con outros cambios que se teñen feito, as axudas sempre chegan tarde e con exixencias e non o suficientemente dotadas, non? Nos, nese sentido, presentamos esta emenda que está firmada polos 4 grupos que non o dixen, perdón, cando presentei a emenda, os 4 grupos que conformamos o goberno, e, bueno, pues van esos puntos que o ben modifiquen os tramos e reduzcan a afección efectiva e que o Concello siga facéndose cargo dos tramos que lle toca, que hai que decir que a verdade ao noso Concello lle correspondería moi pouco dentro urbano, pero é que é así a delimitación que temos, non? E que se fagan cargo do mantemento fluvial como se fixeron ata agora, que tampouco é o que fixera moitas veces. Nos últimos 9-10 anos, poucas veces hubo operarios de Aguas de Galicia limpando e acondicionando como debe facerse, porque non é unha tarefa doada. Aquí tamén me gustaría explicarle un pouco a ciudadanía que non se trata de eliminar o bosque de galería e de limpar toda a vegetación, porque eso realmente aumenta o problema nas zonas que están máis abaixo. De feito, sí que hai algo que hai que agradecer, e eso sí que me parece oportuno, pois, bueno, están dando formación e explicando como debe facerse o mantemento fluvial aceitado para non xerar problemas, o sea, evitarlos nunha zona e provocarlos noutra, non? Pero, non se... o terceiro punto da emenda, no caso de manter a actual delimitación, pois que establezca un plan de axudas, unha liña de axudas, pois, bueno, o Concello que poda contratar entonces e que poda proceder á limpeza e ao mantemento, pois correcto. Tamén me gusta incidir falan do que pasou as inundacións. Se fala moito da limpeza dos ríos e eu creo que hai que ir máis arriba, non? Tivemos un problema de incendios grave, que iso fai que as avenidas de augas están sendo moitísimo máis abundantes que fai tempo, e fai, pois, decenios que se fala dese plan que ordenara o monte, que, bueno, eu escoitei ao conselleiro que estaba naquele momento en medio rural dicindo que había que dedicar tramos a bosque autóctono, superficies a bosque autóctono, superficies a pasto intensivo. Señor conselleiro, vaya rematando, remato de inmediato. E seguimos esperando desde decenios a que eso se faga unha realidade e poda frenar a erosión do noso monte, esas avenidas, e despois continuarei. Gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro portador do PP. Bueno, me alegra que una moción de algo que es competencia municipal y que realmente es una responsabilidad de este concello, que es preocuparse por el bienestar y sobre todo los vecinos en aquellas zonas pues de cancha, todas estas cosas que estamos hablando ya incluso de la política forestal y de cómo tenemos que hacer distintos planteamientos. Nosotros pedimos que el Ayuntamiento haga lo que tenga que hacer, lo que no quiere decir que echemos balones fuera contra nadie y que no digamos a la Xunta que tenga lo que tenga que hacer. Si ustedes entienden que esto está bien, que los límites no tenemos ningún problema en tal, pero lo que no entiendo yo, oiga, es que si ustedes son conscientes de esto, ¿por qué no han planteado alguna historia, alguna enmienda, alguna en el Parlamento? Ustedes que son siempre tan proclives y hay dinámico en ese sentido, o haber puesto un contexto, si ustedes entienden que la disyuntiva urbanística que determina una zona u otra no cumple con la legalidad, haber puesto un contencioso administrativo. Yo creo que ustedes, su responsabilidad es defender los intereses del Ayuntamiento. Y si hay otra administración, sea la que sea, gobernada por quien sea que se quiera apropiar o si quiere hacer uso de algo que no corresponde y que es titularidad municipal, oiga, nosotros los animamos a que hagan lo que tengan que hacer. Y si hace falta un contencioso administrativo. O a que haya que llegar. Lo que nos sorprende es que, porque nosotros planteamos, porque ocurre lo que ocurre, que ya lo hemos planteado en dos mociones anteriores, una incluso cuando estaba a punto de caer la cubierta del lavadero mismo de la Croce, ya planteamos la limpieza del río, se arregló la cubierta del lavadero, pero no se limpió el río, aunque es competencia municipal. Es decir, yo no digo con esto excusando las responsabilidades de nadie, ni evitándolas, ni echando balones fuera contra nadie. Creo que lo que hay que hacer es si hubieran hecho ustedes lo que hicieron estos días, probablemente nadie puede garantizar que no hubiera ocurrido lo mismo, pero seguramente que los daños serían menores. Y eso es competencia.
Nada más. Y si entienden que no tienen medios y que no tienen tal, oiga, su competencia y su responsabilidad es reclamarlos. Y si entienden que jurídicamente los argumentos que utiliza la otra administración, la Xunta de Galicia, en el tema de la definición de la zona urbana no es correcta, ustedes tienen que hacer lo que tienen que hacer. Y si hace falta ir a un contencioso administrativo, oiga. Esto es la realidad. Ahora, su responsabilidad es limpiar la parte que le corresponde. Entiendo que es dificultoso, entiendo que hay recursos, entiendo, que después incluso habrá distintos planteamientos de cómo se tiene que hacer la limpieza, si la maleza es buena, si las cañas son buenas o no, como pasó los distintos criterios que hemos tenido que escuchar y sobre todo algunos han tenido que sufrir en Valencia. Pero la realidad es que ustedes tienen que hacer eso. Oiga, nosotros no tenemos ningún problema en que la Xunta haga lo que tenga que hacer y exigirles que haga lo que tenga que hacer y si tienen que poner dinero que lo hagan, Ya por eso mismo decimos que hay que decir a la gente que limpie la maleza, porque el problema no viene solo de la desembocadura del río. Pero también es cierto que si la desembocadura del río está limpia, los problemas son menores. Si el río Pedres, el río Lérez estuviera como está hoy, probablemente las circunstancias no hubieran sido las mismas, contando todos que, es un tema excepcional y que tampoco no se puede tener siempre la garantía absoluta de que todo funcione perfectamente. Pero lo que hay que tener es una cierta planificación. Y lo que hay que tener es que si esa planificación requiere defender los derechos que como corporación o como ayuntamiento tienen ustedes que defenderla ante quien sea, donde sea y como sea, que es su responsabilidad, y exigir los recursos necesarios, pero haciendo también su parte. Lo que no puede ser es que no hagamos nada, porque, esta misma moción parecida, esto de echar balones fuera, la presentó una vez su portavoz, su antiguo portavoz Ramiro Ubiña, cuando estaba ahí sentado. Y era la misma historia, fíjese. Pero aquí no estamos hablando de cosas distintas, ni que es por echar balones fuera. Planteaba la misma historia de limpiar los ríos. Es que es normal que haya que hacerlo, porque es la responsabilidad de quien es. Pero bueno, nosotros lo que queremos es que las cosas se hagan de forma preventiva, se hagan de forma recurrente, para que, estas cosas no ocurran. Porque realmente el que lo tiene que sufrir, es muy duro. Y es muy duro que por no hacer ciertas actuaciones pierdas la vivienda, incluso pierdas recuerdos que incluso en muchas ocasiones son irrecuperables. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Vips. Ben, moi breve. Bueno, non iba a intervir nesta segunda intervención, pero, o señor Durán empezou ben na primeira, por eso non lle iba a contestar nesta, dicindo que era unha competencia compartida. Ahora xa nesta segunda intervención xa simplemente é unha competencia municipal, é dicir, aquí dependendo do que os demais vayamos dicindo, xa vamos cambiando o que falamos. O Concello, dentro das súas posibilidades, fai limpeza da zona urbana que lle corresponde, pero, señor Durán, eu supoño que a usted lle enseñarían, porque, veuse claramente. Non sei se usted veu a foto da Ponte das Taras, cun tronco dunhas dimensións bastante considerable. A Ponte das Taras é zona urbana, é zona rústica, eu penso que urbana non é. Entonces, claro, de onde saleu iso? Da zona que lle toca Aguas de Galicia, claro, que aquí falamos, decimos, tal, mire, todo cando un río se desborda, normalmente, e todos os sedimentos que trae suele traelos da parte máis de arriba, non veñen da zona urbana, non aparecen ali de repente, veñen arrastrados pola forza da agua da zona de arriba. Xa lle digo, salvo que usted me diga o contrario, que pode ser, que eu non teño a razón absoluta, a Ponte das Taras, zona urbana, eu non sei, é moi urbano ali, non me parece. Pero igual estou eu equivocado. Entonces, nós non temos problema en asumir o que nos corresponde efectivamente, pero é verdad que aquí a quen lle corresponde a outra zona non o fai. Punto. É unha realidade. Nós já podemos exigir, pero tamén lle exigimos que nos limpen aquí a carretera e temos que facer nós. Si por exigir, mandamos varios escritos, cando queira, os damos, e non nos fan caso. Que facemos? Vamos á Xunta con unha pistola? Pois non, aí sí que fastidiar. Se aquí, lóxicamente, en vez de estar estos 4 partidos, tuveran outros, faríanlle máis caso. É a realidade, non pasa nada. Como di usted, copio a frase, la realidade é o que é. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do PSOE. Bueno, pois
Precisamente porque nos preocupamos e nos preocupamos polo que pasa cos nosos ríos, facemos esta emenda, non? Porque ademais creemos que é necesario, que non poden asumir os nosos veciños e as nosas veciñas pois todo o custe que leva esa limpeza, aunque ás veces o están asumindo, porque pedir unha axuda á Xunta de Galicia non é pedir unha axuda para nós, é pedir unha axuda para os veciños e as veciñas da Pobra, co cal creo que tampouco non é nada malo. Estamos pedindo que nos axude co financiamento para poder levar a cabo estas limpezas e poder leválas a cabo mellor. Entonces, bueno, creo que esa é a nosa responsabilidade e por eso presentamos esta enmenda. Nada, eso, si se enmenda votarei a favor e se non, pois non, porque evidentemente non pode vir todo encima dos concellos, máis cousas das que xa temos. E máis, aos veciños e as veciñas non lle importa de quen sean as competencias, sexan dos concellos ou sexa da Xunta de Galicia. Eu creo que o que necesitan é que se limpe e que se manteña. E nós, como representantes dos nosos veciños, o que estamos pedindo é que a Xunta de Galicia pois asuma esta parte, non? E nos financie os concellos para poder levar a cabo, que ao final vai a ser un ben para todos. Moitas gracias. É agora o turno do representante do BNG. Gracias, señor alcalde. Efectivamente, señor Durán, vostedes por escrito aquí na súa moción poñen que as competencias de limpeza e mantemento dos cauces fluviais son compartidas entre os concellos e a Xunta de Galiza. Iso é o que poñen por escrito, pero logo vostede acaba de dicir non unha, sino varias veces na súa segunda intervención que a competencia é municipal. E nós o que tratamos foi de explicarlle, nomeadamente o BNG, na primeira intervención, a que competencia municipal nos estamos a referir. Estamos a referirnos, e corrixo aquí a todos os meus compañeiros con toda a humildade, non estamos a falar dunha lei. Insisto, eu dixeno na miña primeira intervención. Se fose unha lei que no seu momento a Xunta tramitase no Parlamento, os grupos parlamentares teríamos a ocasión de presentar enmendas. Se fose unha lei, habería unha consulta previa e un período previo para que a cidadanía pudese suxerir, pudese facer suxestións ou pudese alegar a esa lei. Pero isto non é unha lei, é unha instrucción que aparece dun día para l'otro nun diario oficial de Galiza dicíndolle aos concellos todo o que facíamos nós, o sea, Augas de Galiza, ahora tendelo que facer vós. E claro, nesa instrucción, insisto, non é unha lei donde todos os demais teríamos a posibilidade de decir o que pensamos sobre o que está poñendo ese proxecto de lei, pois esa instrucción é a que fai a lei. E a Xunta de Galiza utiliza o subterfuxio da instrucción como utiliza moitos outros subterfuxios en tantas cousas, verdad? En política social, en política de ensino, de limpeza e de reparacións dos centros escolares, en política de mantemento dos centros de saúde, etc. Utiliza un subterfuxio da lei para decirlle aos concellos, ahora vos encargádevos de todo. Pero non só utiliza neste caso concreto un subterfuxio, sino que ademais, e aquí sí, señora concelleira, utiliza falsedades, porque está poñendo na súa páxina web un visor, un mapa deste concello donde, díxeno antes, prácticamente pinta todo o concello de zona urbana. O sea, non o cree nin Augas de Galiza, vamos. Que non fai falta ser moi listo, nin moi intelixente, Solo fai falta ter malas intencións como ten o Partido Popular e a Xunta de Galiza para decir que todo o Concello da Pobra prácticamente está en zona urbana e que, polo tanto, esa zona urbana que eles poñen no seu mapa, que non é a que corresponde co pexón do Concello, lle toca limpar ao Concello. Entón, claro, vostede di, e ese é o modus operandi tristemente do Partido Popular, non? Vostede di que se nós non estamos de acordo que presentemos, que vayamos ao xulgado. Isto é como actúa o Partido Popular, en todos os lados, en todos os lados.
oiga, se non está de acordo, vaya ao xulgado. Non, é que a política é outra cousa diferente ao xulgado e aos procedementos xudiciais. Se as cousas se falasen, porque volvo a repetir, ditan unha instrucción que non poñen en coñecemento de ninguén, nin siquiera se dirixen aos principais afectados, que son os concellos. Aquí nadie se dirixe ao Concello da Pobra para dicirlle, oiga, vamos a ditar esta instrucción, é un borrador, a usted que lle parece? Entón o Concello da Pobra diría, oiga, mire, esta zona urbana que nos están poñendo aquí non se corresponde ca nosa zona urbana do Pexón, recoñecida no Pexón e aprobada pola propia Xunta de Galicia do Partido Popular. Pero non, como é unha instrucción que nadie se entera hasta que necesitas ir a buscar a ver a quen lle corresponde limpar eso, verdad? E no resto das zonas que non son propiamente urbanas, pois nos atopamos con isto. E claro, iso é precisamente o que nos tratamos de enmendar, ca emenda que presentamos. Entendemos que hai que modificar ese mapa, que hai que adaptalo, que hai que casalo cas zonas urbanas e non urbanas que recoñece o Pexón, e dende logo, se non queren modificar o mapa, é problema deles. Agora ben, o que é un problema de todos e de todas é manter limpos os ríos e, segunda cuestión, no caso do Concello, ter os medios para poder facelo. Que non modifiquen o mapa, pero que nos faciliten aos recursos económicos e humanos para manter limpos os ríos da Pobra. Mais nada. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Bueno, é que é verdade, se temos que presentar un contencioso cada vez que non estamos de acordo con unha medida da Xunta, Dios mío, temos que ampliar a partida orzamentaria de persoal ou de contratación externa. Supoño que se refiere a clasificación que fan do solo rústico. Eso, a verdade é que nos demos conta preparando a documentación para este pleno, porque o visor aparece, como di o vigilante, bueno, é que pintaron un poquinho máis por aí. Iban pintando un poquinho máis, iban pintando, como decía o Concello do BNG, todo o Concello. Non vamos a presentar un contencioso, aí existe a FEGAM para defender tamén os intereses dos concellos. Hubo reunións nas que asistimos representantes dos concellos, diversos representantes, donde manifestamos a nosa opinión e donde, bueno, Aguas de Galicia decide seguir adiante con isto, igual que seguiu adiante co imposto sobre a auga, igual que nos está sancionando, como decíamos xa no outro pleno, porque a calidade dos vertidos non é a correcta, cando iso é moi difícil de controlar por un concello e saben de sobra. Bueno, unha serie de cousas que os concellos nos vemos un pouco impotentes frente a unha administración superior que, aparte, ten a potestade de sancionarnos, cousa que lembro outra vez máis aquí no pleno. A noso goberno sempre nos sancionan, e o anterior do Partido Popular durante 16 anos lle perdonaban as multas por vertidos. Pero, bueno, é outra forma tamén de entender a política. Nos o temos moi claro. Si queren que os concellos fagan cargo, por favor, que habiliten unha liña de axudas, e nós estamos dispostos a aceptarlo. Si non, tenemos que aceptarlo porque non nos queda máis remedio, porque a lei así obliga, e porque, aparte, xa o digo, non sei se teñen pensado sancionar, pero teñen esa potestade para poder facelo. E o que estaba dicindo antes, o problema de deforestación, dos incendios e todo eso, agrava esta situación. E o que decía o concelleiro de Vips, o que baixa polo río non é o que debería baixar en situación normal. O control que debe facer tamén a Consello de Medio Rural sobre as talas e sobre como se executan as limpezas debería ser outro, porque a veces incrementan o problema. Solucionan no monte, pero non o trasladan aos ríos, como se demostrou cando chegou a época de chuvias despois dos incendios. Cas avenidas, as cinzas ou non cinzas, que lle chamaban restos carbonizados, chámenlle como queiras, pero acabaron chegando as nosas praias, aos nosos ríos, a colmatar o encoro de Rupión, onde toma auga a planta potabilizada de Rupión, e todos os problemas derivados que quen ten a competencia directa é Medio Rural. E sobre o de limpeza, claro, cando falamos de limpeza de río, había que saber ben a que se refire, porque, mire, os dragados están expresamente prohibidos. Incluso en situacións, e falo con total sinceridade e seriedade, donde obras, como cando se fan desmontes para facer un polígono, para facer unha vía rápida, unha autovía, para desdoblar a autovía, o que sesa, acaban xerando problemas nos ríos, e se ven que son sedimentos que chegan directamente dunha obra, pois non autorizan a súa retirada, e iso acaba sendo un problema, porque lógicamente fan de freno e producen desbordamentos, inundacións e todo demais. Aquí na Pobra tivemos a sorte de que, é certo que a actuación que se fixo nas Unqueiras aliviou moitísimo, e se notou moitísimo que a auga podía ter moita máis salida, aínda que ten o estreitamento que vostede coñece de sobra, ademais, porque ten ali a empresa cerca,
Pero, bueno, chega un momento en que esa colmatación, esa achega de sedimentos, pois é un problema. Si nos autorizaron no seu día limpar de vegetación o río Morto, e, bueno, pois conseguimos que os problemas foron menores, pero siguen estando aí. E si hai que actuar, nos estamos tamén dispostos a actuar na zona que nos compete, que é a do río Morto e as proximidades do Colexio de Salustiano Rieiras. Moitas grazas. Pois se remata este turno de preguntas o concelleiro do PP. Bien, yo en ningún momento dije que Aguas de Galicia no tuviera su responsabilidad en parte del río. Solo estoy diciendo que el ayuntamiento, que es donde estoy, cumpla con la suya. No sé, está en el escrito, ponemos que Aguas de Galicia tiene parte de su responsabilidad. Y si hay troncos en el puente de las Taras, pues responsabilidad de quién es, sin duda. Yo es que no estoy diciendo en ningún momento que no se haga. Lo que estoy diciendo es que a la corporación a la que pertenezco, y que es la que tiene atribuciones y es donde estoy presentando una moción, haga lo que tiene que hacer, que es su trabajo. Y es limpiar el río. Que tenga que demandar a Portos de Galicia, Aguas de Galicia la Xunta para que le dé recursos, me parece muy bien. Es más, mire, vamos a votar a favor de la enmienda. No tenemos ningún problema. También nos sorprende que, oiga, se han dado cuenta ustedes ahora, estos días, de que realmente parece que la zona urbana determinada por Aguas de Galicia no es la que es. Yo no entiendo nada. Y si es más, le vuelvo a decir, y si tiene que ir a un contencioso administrativo contra la Xunta por un tema de propiedad, vaya, Porque, oiga, hay cosas a las que hay que ir al juzgado si hace falta. Porque la política es diálogo, y es conveniencia, y es buscar puntos de acuerdo. Pero también, cuando no, hay que defender lo que hay que defender, y su responsabilidad es defender los términos municipales y los terrenos, como fue la Plaza Mayor. Es que esto es así. Por mucho que nos duela a todos ir a un contencioso, y todos sabemos que cuesta dinero, pero cada uno tiene su responsabilidad, y la suya es hacer primero lo que tienen que hacer. Si no están de acuerdo, reclamar a quien tengan que reclamar, y si hace falta llegar a donde tengan que llegar. Esto es la realidad. Miren, el primer punto de su enmienda: conforme a la normativa vigente, el Concello de Pobra de Caramiñal llevará a cabo actuaciones ordinarias de conservación y mantenimiento fluvial que discurren por las zonas urbanas del término municipal. Y nosotros en nuestra moción ponemos que la responsabilidad en el término municipal, que es la que tiene que se establezca un plan de limpieza y concedimiento de los cauces del río en nuestro municipio, especialmente en la zona urbana de desembocadura de los mismos, donde es competencia municipal. Si estamos diciendo lo mismo. Ahora, que mire, después que haya políticas de sacar los sedimentos de una forma o de otra, yo, mire, no soy técnico, pero le digo una cosa: si el río Lérez estuviera como está hoy, probablemente las condiciones no sean las mismas. Mire, hace 2 años y medio, la técnica de medio ambiente, tenían ustedes un proyecto, una subvención, una ayuda para limpiar los ríos, vinieron por ahí, por donde usted me decía antes. Ustedes son conscientes de que ese puente que atraviesa la carretera está obstruido en más del 70% de su espacio. Algún día ocurrirá algo. Y el problema no es que ocurra solo por el que desborde el agua, porque desbordará el agua, oiga, yo no tengo ningún problema, que estoy 1,5 metros por encima del nivel de la carretera. Pero hay una tubería ahí que pasa, lleva toda la alcantarilla del polígono, que como reviente, que un día reventará porque un tronco pegará. El problema medioambiental que tenemos es de consideración. Pero oye, estaba allí la técnica de medio ambiente, estaba allí con el responsable de Trasa, que iban a hacer una actuación en todos los caudales del río. ¿Han hecho algo en esos 2 años y medio? Nada. Cada uno tiene su responsabilidad. Y si tienen que pedir, exijan a quien tengan que exigir, pero ustedes hagan lo que tienen que hacer. Porque la realidad es que los vecinos de La Crocha, que han tenido problemas, si hubieran hecho, le vuelvo a decir, hace un mes lo que hicieron estos días, probablemente sería menos problemas. Y aquí todos pensamos en los vecinos, y yo y también en la administración. Y si hace falta pedir recursos, hay que pedirlo. Si hace falta ayuda, no tiene ningún problema en pedirla. Igual que, oiga, hay que ser exigentes, pero también hay que cumplir la parte que nos corresponde, y no cuando después viene alguien a proponer que se hagan las cosas que hay que proponer. Y esto no es echar balones fuera, porque esto mismo lo proponía el BNG cuando estaban ahí sentados en la oposición contra ustedes. Bueno, moitas grazas. Pois vamos primeiro a votar a inclusión da emenda. Votos a favor da inclusión? Pois queda aprobada por unanimidade a inclusión da emenda na moción. Pois agora votamos logo a moción ca emenda. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade a moción ca emenda. Pasamos agora ao punto número 9 da orde do día, que é moción do Grupo Municipal do PP relativa ao verquido de hidrocarburo na Ribeiriña. Ten a palabra... De novo, perdón, señor alcalde, de novo temos unha emenda e está en lembro que está asinada por os 4 grupos que formamos o goberno.
Ten a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, creo que después de los derrames de hidrocarburos que han ocurrido en la zona de la Ribeiriña, donde estaban antiguamente las fábricas de Alonzadoro y de Adasa, creo que queda en evidencia que el proceso de recuperación medioambiental que se pretendía en esa zona pues ha tenido algún problema en su ejecución o algún problema de algún tipo que realmente está ocasionando unos perjuicios muy grandes a ese entorno y a toda la ría. Gracias a Dios el derrame no es de una envergadura muy grande, pero eso no deja de ser un perjuicio grande. Por eso que entendemos que lo que se debe hacer es un estudio, es lo que proponemos, un estudio técnico urgente por parte del Ayuntamiento, riguroso y exhaustivo para identificar el origen de dichos vertidos y que la solución no sea la que se está planteando en los últimos días, que es el encintado de la escollera, porque con ello lo único que hacemos es evitar que salga por ahí, pero volverá a salir por otro sitio. Y creo que es responsabilidad de todos hacer las cosas como debe hacerse y exigírselas a quien sea necesario, y como al final es un terreno municipal, bueno, de la demarcación de costas, creo, y después de haber hecho la actuación que han hecho, creo que nuestra responsabilidad es ser lo suficientemente ágiles para que las cosas funcionen y ese vertido darle finalización para que se recupere esa zona de nuestro municipio. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de VIPS. Ben, boas noites, nada, moi breve. Bueno, en primer lugar, na exposición de motivos a min hai unha cousa que me resulta, bueno, cando menos curiosa, que cando se pon na onza de Arasa pon en evidencia que o proxecto de recuperación medioambiental de dito entorno realizado pola demarcación de costas aceptada e supervisada por equipo de goberno non foi todo rigurosa e fructífera que debera ser. Home, nós como equipo de goberno non licitamos a obra, nós como equipo de goberno si fomos hasta ali ver que problemas podía haber, como estaba quedando, pero nós tiñamos pouca man de decir ou desdecir unha obra, licitación que nós non éramos directamente os responsables. Entonces, bueno, xa bueno, pero como sempre hai que meter algunha palabra, algún piropo a este goberno, pues bueno, que aproveitan na exposición de motivos neste, que bueno, me resulta curioso. E depois, en canto que se pide ao pleno realizar un estudio, claro, se nos pide realizar un estudio, entendo que yo pide aquí a este equipo de goberno, pero é que nós non temos realmente esta competencia. É máis, mire, o seu senador señor Ruiz, a quen yo pide é o Estado, lógicamente, que faga as medidas que lle toquen. Claro, cada un dentro das súas competencias. Hai que ter claras un pouco as competencias, porque aquí parece que vale pedirlle ao Concello todo, e que hai que, bueno, que calquer cousa que pase parece que nos temos que facer cargo. Neste caso, pois nos consideramos que non, por eso facemos a emenda. Que nos preocupa? Sí. Que queremos que se solucione antes posible? Tamén, é dicir, faltaría máis. E neste primeiro turno, pois nada máis. Moitas gracias. Soe. Perdón. Bueno, pois un pouco repetir un pouco o mesmo, non? Aceptada e supervisada por este equipo de goberno, pois eu creo que esta obra non é nosa, non é municipal, e entón nós non temos nin que aceptar nin supervisar nada. Nós fomos hasta ali, nos convocaron e fomos ver a obra, evidentemente non somos técnicos e, bueno, os problemas surxiron despois, non, desta obra, pero nós non temos que aceptar, non temos que facer un acta de aceptación da obra, nin a licitamos, nin somos os que fixemos ese proxecto, non? E sí, claro que nos preocupa e polo tanto e demostramos, estuvemos ali, Protección Civil estivo ali, estuvo ca Xunta, estuvo cos de Costas e todos estuvemos ali vendo de onde se podía orixinar ese problema. E por eso tamén precisamente presentamos esta enmenda, porque nos creemos que é o goberno e Costas quen debe de verificar como está todo eso e ver de onde realmente ven ese vertido, non? Seguramente, pois esa parte de encintado que se fixo non foi suficiente, bueno, está visto que non é suficiente e que terán que facer outra actuación, non? A actuación que lle corresponda. Pero evidentemente
é unha obra que fixo costas e que terá que pois darlle unha solución. E tamén lle pedimos á Xunta pois que colabore coa administración estatal e que tamén leve a cabo un proxecto de ampliación e de recuperación, non? E tamén que contemple esa opción de adquirir esa antiga nave de Adasa para pois un posible uso e disfrute dos veciños e veciñas da Pobra do Caramiñal. Eu non sei todo o legal que pode ser esta moción que presentan, porque estánlle pedindo a este pleno unha competencia que non nos corresponde. Entonces tampouco non sei hasta que punto se pode facer esta petición que poida ser legal, non? En todo caso, creo que no fondo estamos de acordo, que o que queremos é que se atalle ese problema que nos está xerando, que é importante, pero bueno, evidentemente, si a competencia da obra fora nosa, o teríamos que facer, pero a competencia da obra non é nosa. Entón, bueno, pois é como a do instituto, que é da Xunta e houve un problema, terá que asumir, e as das gradas do colexio, pois é do Concello e a teremos que asumir aquí, cada un terá que asumir un pouco no que sale mal, non? Que tampouco non creo que sexa o que querían que pasase, que fose a obra mal e que este xenerando isto. Entonces, bueno, nos o que pedimos é que evidentemente se estudie de onde ven ese vertido e que se atalle ese problema que é tan grave para a Pobra do Caramiñal. Moitas grazas. Ten a palabra a señora concelleira do BNG. Gracias, señor alcalde. Señor Durán, di vostede ou vostedes na súa moción, leo textualmente, debemos ser rigurosos, supoño que o di por todos e por todas, debemos ser rigurosos en canto ao cuidado do noso entorno. E continúa a frase, non? Bueno, pois eu, como representante do BNG, engádolle un pouquiño máis a esta frase, se me permite. E digo, debemos ser rigurosos en canto ao cuidado do noso entorno e en canto á nosa actuación nas institucións. E digo isto porque no último pleno vostedes trouxeron aquí unha moción e no debate vostedes afirmaron que os vertidos procedían da Adasa. Quizáis animado polo público que había moito público, moita xente da Ribeiriña, quizáis animado porque, claro, un momento de quentura, permítame esta expresión, verdad? Pois unha veces di cousas que non quere decir, pero o caso é que o dixo. E fíxese vostede que agora está recoñecendo por escrito, logo non sei o que dirá, pero por escrito está recoñecendo efectivamente que hai que ver cal é a orixe dos vertidos. E de feito propón, o problema é que se equivoca outra vez, non? O problema é que se equivoca de administración, como sempre, como cando propón a limpeza dos ríos en todo o Concello, como cando propuxo que o Concello adquirixe a Adasa, e agora volvese a equivocar propoñéndolle ao Concello, que sexa o Concello quen realice un estudio técnico nada máis e nada menos que urxente. Fíxese a envergadura do tema que estamos a falar, vertidos, contaminación, en un terreo, evidentemente, non me estou referindo ao terreo donde está a onza, sino incluso ás praias, donde o Concello non ten ninguna competencia, non? E máis, se nos ocorrese facer algo na praia, en calquera praia, sin permiso ou sin autorización de costas, ben sabe vostede o que nos podería chegar a pasar, non? Bueno, pois agora pídenlle ao Concello a realización dun estudio técnico urxente, riguroso e exhaustivo, xusto o que vostedes non teñen, nin rigurosidade, nin son exhaustivos, para identificar, di vostede, a orixe de ditos vertidos, o sea que non estaba claro de onde eran os vertidos, non? Non estaba claro. Non se o sabíamos que non estaba claro, pero vostede, insisto, había aquí, estaba en prime time e entonces aproveitou para decir o que quiso. Mire, señor Durán, nós vamos ser contundentes, non sei se rigurosas, pero contundentes, aínda que vamos procurar ser rigurosas. Nós dixemos en aquel momento, naquele debate, que efectivamente a orixe dos vertidos habería que examinala, que o Concello non era quen de facelo, porque non é nin a súa competencia, nin ten os medios para facelo. Segunda cuestión, nós decimos agora, canda vostedes, que efectivamente, na obra que está feita
na rexeneración do bordo litoral que levou a cabo a demarcación de costas na Ribeiriña. E hai problemas. Si efectivamente os problemas proveñen da propia obra, nós, cando a vostedes, decimos que urxentemente, e exiximos yo, mediante esta enmenda que presentamos ao Goberno do Estado, urxentemente hai que tomar medidas. Por un lado, para conter a situación que xa existe, e por outro lado, para evitar que esa situación vaya a maiores. Se hai que facer obras a maiores, se hai que desfacer parte do que se fixo para volver a facer e facelo ben, hai que facelo. E quen o ten que facer, evidentemente, é o Goberno do Estado. E nós concordamos. Agora ben, propoñémoslle, señor Durán, e ao Partido Popular, un segundo punto tamén nesta emenda que nós xa o avanzamos cando debatemos o tema da súa moción de Dasa. A rexeneración do bordo litoral da Ribeiriña non só consta de facer aquí esta actuación, de facer aquí esta outra, non. O bordo litoral da Ribeiriña é un continuum e, polo tanto, necesita actuacións baixo o noso punto de vista amplas e ambiciosas. Entón, nós creemos que precisamente para continuar a actuación que se comezou por parte da demarcación de costas, que parece, xa veremos, que non está ben feita, pero en todo caso que se comezou por parte da demarcación de costas e, por tanto, por parte do Estado, queremos, efectivamente, que se amplíe esa actuación, que exista un proxecto de ampliación de recuperación real e de rexeneración de toda a zona. E para iso, solicitámoslle á Xunta de Galiza, que é o noso goberno galego, verdad? O goberno de todos os galegos e galegas, solicitámoslle que se implique precisamente na recuperación de toda a zona, que se implique e, entre outras cousas, que elabore un proxecto sempre en colaboración ca administración estatal, que elabore un proxecto real de recuperación donde se contemple, porque senón non sería ningún proxecto completo, ningún proxecto real de recuperación e regeneración da zona, que contemple a adquisición da nave e os terreos da antigua nave de Dasa, precisamente para poñer a disposición, despois de que se fagan ali as actuacións que son necesarias, a disposición dos veciños e veciñas da Pobra. Mais nada. Bueno, feito de que toque intervir despois de todos os meus compañeros, fai que poda ser un pouco repetitivo, pero efectivamente, eu o comentaba antes coa concelleira do Partido Socialista, que o acordo este de dubidosa legalidade, porque nós non podemos actuar ali na intervención, non sei se tiran un reparo á factura ou non, pero é dominio público marítimo terrestre, ainda que teñamos as competencias de mantemento da superficie, non quere dicir que teñamos as competencias de corrixir problemas de contaminación estruturais ou calquera que se poda dar nese lugar, porque estamos a un paso de que nos traiga unha moción de que asfaltemos a C305, non sei cal é o seguinte paso. E se temos que facer estudios técnicos urxentes, igual tenemos que facer tamén o do peirao comercial, que levamos tamén decenios esperando por el, para saber se a actuación de facelo permeable sería beneficioso ou non. Claro, se temos que hacernos tamén todos os estudios, é que non deixa de cargarnos de traballo a nós, aos técnicos e de gasto económico, que antes decía de rigurosidade no gasto, ao propio Concello. Mire, a emenda está perfectamente plantexada, con toda a humildade o decimos, quen ten, e aparte se a saleu Medio Ambiente públicamente solicitándolle a demarcación de costas que tome cartas no asunto e tome medidas. Ali pasaron técnicos e técnicas de todo tipo, desde Medio Ambiente, Gardacostas, Augas de Galiza, a empresa que ten contratada o plan de control de vertidos que se chama, que sería en todo caso a que se detectara algunha competencia municipal non tardan 2 días en mandarnos o requerimento para que actuemos, como pasa moitísimas veces, porque nos colaboramos estreitamente con esa empresa na detección de vertidos dende que chegamos ao goberno no 2015. A veces non é doado, incluso cando sale o vertido a través dunha canalización, non é doado saber onde se está producindo a infracción e hai que investigar repetidas veces. Neste caso é complicado porque sale dunha infiltración do terreo e saber de onde ven con esa actitude, pois non é fácil de demostrar. Agora ben, a distancia física que existe, pequena, pero considerable, entre a fábrica da Dasa e o vertido, a proximidade inmediata, porque exactamente sale dos terreos que removeron e que
se tocaron, digamos, na actuación que fixo a demarcación de costas, sabendo que ali apareceron depósitos que contiñan hidrocarburos, pois, bueno, todo indica que pode ter relación con esa actuación e, polo tanto, que ten que facer ese estudio riguroso, catas, perforar, ver o que realmente existe ali, se é un vertido que o gallá fora dos pois o que se lle escapou no momento e que se vai acabar en 2 días, ou se realmente hai aí unha acumulación considerable de hidrocarburos. A nos consta, porque esa supervisión sí que se fixo, e fomos, o alcalde foi máis veces que a min, pero eu fun tamén cando puiden, e vimos ali, pois, como retiraron os depósitos, como retiraron unha cantidade considerable de sedimentos manchados, impregnados de hidrocarburos. Por tanto, Costas intentou facer ben o seu traballo. Que pudo haber un erro? Pois non o sabemos. E ao mellor non é ningún erro. Que había algo que non se preveu, que non estaba previsto no proxecto e que non se retirou como deu de ser. Pois pode ser. Eso terán que determinalo a demarcación de Costas. E a nos doe, porque foi un proxecto de interés para o noso concello, que mellorou sensiblemente a fachada marítima dunha parte que ten un valor paisaxístico increíble como é a Ribeirinha e o Conchido, e por desgraza, pois, nos atopamos con este problema. Entonces, a solución hai que buscar, xa se como sexa. Efectivamente, o encintado non é unha solución definitiva, ni moito menos, pero sí pode ser unha pasaxeira, para, en lugar de que vaya para o mar, que siga onde está e despois poder retiralo de maneira axeitada. Eso é un pouco que se buscaba. Que se non se fai efectivamente que se pode producir infiltracións incluso por debaixo do muro de contención, ou, pois evidentemente que sí, e que non se sabe o que, pero o que non pode pedir é que o fagamos dentro do Concello, sino que ten que facelo a administración responsable, e neste caso é a Xefatura, a demarcación de costas, e incluso quen ten que exixirlo é Medio Ambiente, que teñen pleno coñecemento, Aguas de Galicia tamén ten pleno coñecemento, e nós estaremos aí detrás exixindo e pedindo e procurando que se solucione o problema. E en canto a nave da Dasa, pois é unha situación complicada, a pesar de o que se ten dito aquí, e, desde logo, sin a axuda de outras administracións, o Concello non pode facerse cargo de todo o que hai ali, nin por adquisición, e, bueno, incluso desde a Xunta de Galicia vai a ser complicado se non hai un acordo cos propietarios, porque o precio, a Xunta de Galicia lle pasa exactamente o mismo que nos, non se pode pagar a precio de suelo rural, de núcleo rural, o que é suelo rústico de protección de costas, e ainda por cima coa zona afectada por a zona de policía. Pero que nos exiximos que busque a solución a Xunta de Galicia, instamos a Xunta de Galicia a que busque a solución tamén nesta zona. Miren, yo sigo reiterándome lo que hemos puesto. El proyecto fue aceptado por ustedes, no sé si le dieron opción o no a enmendarlo, a sugerirlo, a mejorarlo, pero bueno, ustedes han presumido de ello, así que serán conscientes de ello. Supervisado está por ustedes, porque oiga, me supongo que como administración supervisarán lo que se hace en el término municipal de nuestro ayuntamiento, independientemente que lo haga otra administración. Quiero creer, porque si no, oiga, ya sería... Pues entonces, bueno, pues su compañera decía que no. Yo estoy hablando para todos ustedes, porque cada uno de ustedes pone un argumento distinto encima de la mesa. Que es cierto que la competencia es de demarcación de costes y probablemente la responsabilidad, sin duda. Pero también lo que sí es cierto es que quienes lo padecen son vecinos de este municipio. Quienes lo padecen es el entorno de nuestro municipio. Y nuestra responsabilidad es hacer las cosas o exigir que se hagan. Planteamos aquí un problema que existe y que entendemos que la solución no está encintado. No recuerdo bien si dije en el pasado pleno lo de la contaminación si provenía de Dasa. Yo creo que no, pero no le voy a decir que yo estoy convencido de que no. Pero bueno, están ahí las imágenes para verlo. Yo no voy a hacer afirmaciones como hace usted de esa forma gratuita. Yo estoy convencido de que no he hablado de... Perdón. No, yo le estoy diciendo que yo no soy consciente de haberlo dicho y que creo que, oye... Pues miren, y bueno, y la prueba está ahí, podemos enmendarnos, verlo en las grabaciones que para eso están, pero yo estoy convencido que yo no he hablado de la contaminación de Dasa, porque en aquel momento no había incluso la contaminación de Dasa, sino que surgió días posteriores a eso, por lo que ese tema no se habló aquí en ese sentido. Y de haberlo hablado, lo lógico es pensar que fue por la actuación que se hizo en ese momento, es cierto, nada más, entonces no tengo nada que ocultar en ese sentido. Pero sí que creo que hoy hay que ser exigentes y que hay que hacer las actuaciones necesarias y que yo no sé si lo que han hecho ustedes a las otras administraciones para reclamar lo que tienen que hacer, pero lo que sí que es cierto es que hay un problema medioambiental muy grave
y que no se está haciendo, a nuestro entender, aquello que es lo necesario y urgente, riguroso y exhaustivo que necesita para corregirse y que no vuelva a ocurrir. Moitas gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro de VIPS, de PSOE, BNG, nos Pobra. A ver, simplemente decirlle, a ver, que non é o mismo supervisión que responsabilidade. Supervisión nos fixemos moi por riba, ir ali visitar, máis ben o que fixemos foi atender as explicacións do que nos estaban dicindo, os problemas que se encontraron, e, bueno, e ben que fixeron en chamarnos e decirnos temos este problema aquí, fixádevos o que está pasando, o sobrecuste que está tendo para a obra, a aparición desos depósitos que non se contaba con eles, e creo que actuaron con transparencia. Outra cousa que, pois, polo problema que sexa, non foron capaces de retirar todo. Non sabemos insisto, non sabemos a cantidad que hai. Supervisión é que non me quero contradicir a miña compañera de Benegar. Nós non temos a responsabilidade de ir ali e ver que obra se fai correctamente. Para iso hai un director de obra e é o que ten as competencias todas. Pero con esta e con calquera obra, incluso cas que facemos nos mesmos. Podemos ir ali a mirar o que queiramos, pero ao final técnicos non somos, nem de que eu podo ter coñecementos deste tema, pero non somos técnicos ni moito menos para saber se a obra está correctamente executada ou non. Vale, entonces ese non é o problema da nosa falta de supervisión nin a nosa falta de atención á obra que se realizou. O problema é, pois, algo inesperado e que ao final pois está dando un problema e o encintado ese que se produce, insisto, é algo provisional. De feito non se pode encintar un muro, senón ao final podría producir incluso pois o seu derrumbamento, porque se non sale auga ao final sempre vai buscar por onde sair. Iso é unha solución provisional e intentando que o problema fora menor e que non chegara a donde vai a provocar máis problemas que no medio mariño, vale? E nos vamos a seguir intentando que eso se corrixa, que realmente o que queremos é saber realmente o que hai aí e se por desgracia hai que facer un novo investimento, pois terán que facelo, non lle vai a quedar outro remedio. Moitas gracias. Remata este turno de intervencións o concelleiro do PP. Bueno, miren, en principio, es curioso que todos estos problemas que todos vemos que es grave, tienen todos una gravedad, cada uno puede calificarla de más o menos exigente, se den solución o se planteen alternativas porque la plantea el Partido Popular. Es curioso que todo esto que nos dicen de toda esta red L que nos llevan diciendo durante sus intervenciones surja porque nosotros tenemos la inquietud de que realmente se corrige un problema. Yo lo que tengo conocimiento es decir, oye, es que incluso por lo que manifestó el concejal de Medio Ambiente en uno de sus en las redes sociales, que, oye, cuando surgió el problema, creo que primero que, y debe ser la posición más acertada de todas, es que identificó el problema con un posible depósito que había en Lanzador o que se retiró, rompió y no sé qué historia, creo que fue así, ¿no? Es decir, yo al menos, no lo digo textualmente porque no lo tengo, pero me comentaron que había sido así. Yo no sé si usted lo percibió cuando ocurrió o lo supo posteriormente, pero sí que tengo que decir, creo que es una falta de exigencia a alguien que es consciente o conocedor de que un depósito de hidrocarburos rompe y la solución es poner un plástico por encima. Oiga, eso no se soluciona la contaminación de esa manera. Y si ustedes desde aquella están callados, el agua viene y hace lo que tiene que hacer. Yo no puedo afirmar una cosa u otra, pero sí que me sorprende que ustedes mismos son conocedores y no hayan hecho nada desde aquella. Porque lo mínimo que tendrían que haber exigido es a la demarcación de costas o a quien correspondiera que se hicieran unas calicatas y sacar análisis como en cualquier instalación de hidrocarburos. Esto es lo que hay. Ahora, también es muy sorprendente, miren, que bueno, vamos a votar a favor del ambiente, que tengan claro que vamos a votar a favor. Que a nosotros no es igual quien compre las instalaciones, pero creo que hay que comprarlas. Nosotros entendemos que parte de la responsabilidad es municipal y debe participar el concello como así lo planteamos, pero ustedes, oye, le echan, como decía aquí mi compañera de corporación del BNG, balones fuera. Es decir, el ayuntamiento que no ponga un duro, pero que lo pongan otros. Bueno, miren. Y miren, y lo que me gustaría que fueran ustedes igual de exigentes o de rigurosos en los temas medioambientales, porque es curioso llegar allí y lo primero que te encuentras es un letrerito que pone proyecto de recuperación medioambiental. Joder, si hacemos así las recuperaciones medioambientales, menudo ejemplo damos. Y sobre todo, miren, es curioso, va a hacer ahora un año
creo que en estas fechas, non sei si unos días antes ou unos días después, que hubo aquel desgraciado percance de los contenedores que cayeron de un barco con las bolitas de plástico, los peles aquellos. Solo quiero recordar la agilidad que tuvieron algunos de ustedes, algunas administraciones de cierto color político para, oiga, alarmar a la gente, ir allí, los medios que hiciera falta, incluso desde el Concello Protección Civil diseñó una máquina de 3 alturas para hacer un filtrado, no sé qué, y ahora cuando es un problema de gravedad palpable, constatable y visible, pues oiga, tiene que venir el Partido Popular a presentar una opción para que ustedes nos la enmienden y diciendo que van a ser rigurosos y exigentes. Pues miren, háganlo cuando ocurran las cosas y no cuando lo estaremos nosotros. No, yo no sé si lo están haciendo, lo que sí sé es que los derrames siguen y continúan todos los días y allí no se le ve a hacer nadie nada. Esa es la realidad. Vayan ustedes allí mañana y entonces exigirle que igual que son exigentes con todas las administraciones, sean responsables. Si hace falta, oiga, a mí me gustaría incluso personalmente verlos allí en Bañador, como los vi en otros sitios haciendo otras cosas. Creo que tienen que dar ejemplo y ser consecuentes con todo lo que hacen continuamente. También, pues también. Está no seu turno o PP, por favor. Vale. Vale, moitas grazas. Vamos a proceder, por favor, silencio, vamos a proceder á votación. Vamos a votar primeiro a enmenda, votos a favor da enmenda. Queda aprobada a enmenda por unanimidade. Procedemos logo á votación da moción incluída ca enmenda. Votos a favor. Queda aprobada a moción con emenda por unanimidade. Pasamos agora ao último punto da orde do día, que é moción do grupo, é o punto 10, moción do Grupo Municipal do BNG relativa ao proxecto de apertura da explotación mineira de Touro e o Pino. Gracias, señor alcalde. Vou intentar facelo o máis brevemente posible. Bueno, se o señor Durán falaba de que o tema dos vertidos na Ribeiriña, dixo textualmente que son un problema medioambiental moi grave, estou repetindo o que vostede dixo, imaginemos todos e todas o problema medioambiental, que xa non lle vou a poñer eu cualificativos, que leva sendo a mina de Touro desde o ano 1986, desde antes, pero por poñer unha data, desde o ano 1986 que non ten actividade. Ali, señor Durán, e tamén lle convido a que vaya a velo, con bañador ou sin el, me dá igual, pero tamén lle convido a que vaya a velo, ali sí que hai derrames todos os días, que non teñen nada a ver co que está pasando na Ribeiriña, e non quero que se me entenda ben minimizar o que está pasando na Ribeiriña, pero claro, hai que ser coherentes, verdad, cando se defenden determinadas cousas. Bueno, pois ali hai derrames todos os días, incluso desde antes, insisto, pero desde o ano 1986, que era cando cesou, ou foi cando cesou a extracción de cobre nesa mina, que foi cando cesou a actividade mineira, ano 1986, hai case 40 anos, e síguense producindo derrames, que lle chama vostede derrames, síguense producindo vertidos e síguense producindo contaminación. E claro, alguén pode pensar que a mina de Touro, que queda efectivamente no Concello de Touro, entre o Concello de Touro e o Pino, que non ten nada que ver coa Pobra. Claro, pero resulta que esos derrames e esos vertidos e esa contaminación entre moitos outros sitios da zona se están producindo a afluentes que van a parar ao río Ulla, que é de onde bebemos directamente a auga os pobrenses, pero non só os pobrenses, sino todos os concellos do lado sur e do lado norte da Ría da Arousa. É que, evidentemente, finalmente, acaban na propia Ría da Arousa, que é de onde viven miles de persoas e é de onde se producen centos de postos de traballo directos e indirectos tamén no noso concello. Por lo tanto, vemos que, efectivamente, unha
instalación mineira que queda en Touro, que queda na comarca da Zúa, afecta directamente ao concello da Pobra do Caramiñal, a auga que bebemos e a auga das nosas rías, que é de onde viven moitas das persoas, directo ou indirectamente, insisto, que viven na nosa comarca e no noso concello. Ben, por que traemos este tema aquí agora? Se a actividade cesou, efectivamente, a actividade de extracción mineira cesou no ano 1986, bueno, facemos unha pequena paréntese para decir que a pesar de que a actividade está parada desde o ano 86, a Xunta de Galiza fixo un intento, non o conseguiu, gracias á loita e á protesta e á contundencia, efectivamente, desa loita de miles de persoas, tamén da Pobra do Caramiñal, que tiveron precisamente para que eso non se levase a cabo. No 2017, a Xunta do Partido Popular, bueno, empeñouse en reabrir esa mina que seguía vertendo, igual que sigue vertendo hoxe, que por certo, a empresa mineira que pasou xa por moitas mans, que hoxe están mans de fondos buitre, pois resulta que nunca cumpleu a legislación que a propia Xunta lle estableceu de ter que restaurar toda a zona donde están as instalacións mineiras. Bueno, pois no 2017 a Xunta do Partido Popular, que ensinó, pois se lle ocorre retomar o tema da actividade da mina de Touro. Insisto, foi, despois de moito traballo e moita loita, declarado no ano 2020 un impacto ambiental negativo pola propia Xunta, pero insisto, grazas ao esforzo de miles de persoas que se manifestaron e se movilizaron durante todos esos anos, esos 3 anos, para que eso non se levase a cabo. Acabouse no ano 2017, teóricamente, e agora a Xunta volve a retomar o tema. E volve a retomar o tema, e tanto o retoma que xa, en este momento, remata mañán, está aberto o prazo de exposición pública para presentar alegacións. Por eso, traemos esta moción hoxe ao pleno e por eso incluso acompañamos xa unhas alegacións que estarán millor ou peor, pero o que pretenden no seu fondo é o rexeitamento deste concello a esta reapertura e a este proxecto. E por que nos opoñemos a este proxecto? Bueno, por todo o que acabo de decir, máis por máis cousas. Entre elas, pois que é o mesmo proxecto do ano 2017, exactamente o mesmo, non modificaron absolutamente nada a empresa á hora de presentalo, e a Xunta non só está facendo unha especie de malversación de fondos ou avaliar ambientalmente outra vez o mesmo proxecto que xa foi avaliado no 2017 e que foi tumbado pola propia Xunta de Galiza. Ben, e ademais, por outra razón, ademais de todas as que xa dixen, o tema da auga do Ulla e o tema da Ría da Arousa, porque a Xunta e a empresa, porque a Xunta casi sempre é a voz clara e diáfana das grandes empresas que expolian este país, como no caso de Altri. Pois ben, señora concelleira, por favor, vai a remate. A Xunta de Galiza di agora que esta reapertura desta mina de Touro vai a proporcionar 394 postos de emprego directo. E claro, se poñemos estes 394 postos de traballo directo ao lado dos poucos, cada vez menos, mariscadores e mariscadoras da Pobra, ao lado dos bateeiros da Pobra e de moitos outros pequenos autónomos deste concello que viven directo ou indirectamente da ría, esos 394 postos de traballo non significan absolutamente nada. E por todo isto, o Bloque Nacionalista Galego propón que este pleno da corporación rexeite o proxecto de explotación mineira de Touro Pino por toda esa serie de consecuencias graves e que aprobe tamén ou presente, as alegacións que van aquí acompañadas porque, insisto, o plazo remata mañá mesmo. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Vips. Sí, boas noites. Nada, moi breve. Vou votar a favor, solo é anunciar eso. Concelleira do PSOE. Ben, pois eu totalmente de acordo coa exposición que fixo a concelleira do BNG. A Xunta de Galicia declara de interés público e tramita as licencias para reabrir a mina de cobre do municipio de Touro. A súa superficie ocupa unhas 800 hectáreas de terreos e alberga desde os anos 80 varias bolsas e depósitos con tóxicos e químicos e outros residuos contaminantes, que por certo aí non se ve que a vostedes lle preocupe. É unha explotación inaugurada durante o franquismo que contaminou
con metais pesados e augas ácidas as inmediacións e o cauce do río Ulla, como tamén os bancos marisqueiros da súa desembocadura na ría da Arousa. Cando se pechou, convirteuse nun macrovertido industrial. Precisamente o Ulla é o río onde Altri tamén planea construir, tamén co apoio da Xunta de Galicia, coa oposición de todos os veciños, dos ecolexistas, dos mariscadores, o sea, coa oposición dunha sociedade. Unha fábrica contaminante de celulosa, eso é o que quere facer a Xunta de Galicia. Polo que os dous proxectos responden a un mesmo modelo. Industrias de enclave que extraen recursos e materias primas de Galicia, que logo se procesan noutros lugares e que aquí soamente deixan contaminación e terra queimada. Ademais, a Lei de Evaluación Ambiental do 2013 deixa claro que se hai unha declaración de impacto negativa non podría admitirse ese proxecto, polo que a Xunta, bueno, eu non sei se está obrando legalmente, pero ademais non o admite solamente, senón que o declara de interese estratégico. Entón, bueno, eu creo que a miña opinión é que está actuando de forma ilegal e ademais moi prexudicial para Galicia, pero bueno, xa o está demostrando con Altri e bueno, ten a competencia de facelo e a ver o que vai a ser do noso país. Moitas grazas. Concelleiro portavoz de Nos Pobra. Bueno, moi brevemente, nos vamos a apoiar a moción. Escoitaba un portavoz do Partido Popular, non sei de que concello era, dicindo que, bueno, que problema había, porque se presentan o mismo proxecto, pois se recibirá a mesma resposta. Bueno, nos non tivemos a oportunidade de estudiar en detalle, evidentemente, o proxecto, e nos queremos curar en saúde e queremos apoiar estas alegacións e asegurarnos de que, na medida do posible, no que están nas nosas mans, non vaya adiante. Vivimos nunha contorna privilexiada, nun ecosistema rico, como moi poucos hai no planeta, e en lugar de protexelo e coidalo o máximo posible, pois nos dedicamos a intentar industrializar a zona de onde proveñen as aguas que chegan á nosa ría, e sabemos que as grandes industrias contaminan sempre, sí ou sí, e é o exemplo de toda a historia, por moitas medidas que poñan e moitos proxectos que pretendan corrixir. É o resultado que se veu en outros, non vou a citar, pero en outras cidades, noutras vilas de Galicia e de España e do mundo. Por lo tanto, aquí estamos nun lugar onde o que ten que primar é a conservación dos recursos mariños da nosa natureza e preservalos. E, por lo tanto, vamos a votar a favor. Gracias. Concelleiro portavoz do PP. Nada, pues mire, yo creo que es un proceso industrial que está en exposición pública, como ya usted dice, donde todo el mundo puede presentar las alegaciones que estime oportuno, como las que ustedes presentan aquí, y oye, el mundo es libre de tal, pero nosotros, yo al menos confío que los técnicos pertinentes hagan su trabajo y lo hagan bien. Entiendo que si hay derrames, alguien tendrá que haberlo denunciado, porque no entiendo que ustedes afirmen que hay derrames y nadie haya denunciado, y me supongo que las cosas se harán de forma bien. Pero creo que estas acusaciones que ustedes hacen siempre de forma de ilegalidad, de que somos contaminantes, especulativos, tenemos todo lo malo del mundo. Realmente nosotros debemos ser, solo nos falta quizás los cuernos y el rabo, pero bueno, oye, creo que hay que hacer las cosas como hay que hacerlas, y los técnicos son los que tienen que determinar si cumple o no con la normativa. Si no la cumple, no le darán la autorización, y si la cumple, tendrán que dársela, porque oiga, hay que garantizando la seguridad medioambiental de todo el mundo, hay que permitir que las cosas ocurran. Por eso nosotros vamos a votar en contra. Gracias. Concelleiro portavoz do BNG. Sí, brevísimamente, señor alcalde. Señor Durán, os técnicos, claro que xa fixeron o seu traballo, é que yo dixen antes, a veces parece que non me escoita, ou que non me atende, ou que non me entende, que tamén pode ser. Entón, efectivamente, pois estoulle falando no idioma que sei falar, Tamén lle podo falar en outros, pero en todo caso, eu penso que vostede me entende perfectamente. Ben, os técnicos, xa yo dixen antes, claro que fixeron, os técnicos, estamos falando dos técnicos da Xunta de Galiza, en este caso, claro que fixeron o seu traballo, no seu momento, e que lle dixen antes que este proxecto exactamente o mesmo, calcado, prácticamente sin variación ninguna, estivo intentouse reabrir a mina de Touro no ano 2017, que levaba pechada, volvo a repetir, desde o ano 86. E os técnicos, desde o 17 hasta o 20, fíxese que tardaron en avaliar 3 anos. Claro, polo medio, neses 3 anos, houbo moitas movilizacións e moita presión por parte de todo o mundo, principalmente por parte do sector do mar, para que esta mina non se reabrise. Bueno, pois os técnicos, que son os que teñen que facer o seu traballo, efectivamente, dictaminaron no 2020 unha avaliación de impacto negativa.
Bueno, pois nós agora o que lle estamos dicindo á Xunta de Galicia é, oiga, se xa dictaminou negativamente a avaliación o impacto ambiental naquele momento, para que o quere volver a avaliar? Xa está avaliado negativamente pola propia Xunta de Galicia. Ou quere dicir vostedes que os técnicos que avaliaron en aquel momento no 20 negativamente o impacto ambiental agora poden cambiar de opinión, ou pode haber outros técnicos que digan outra cousa? Bueno, remato, xa está todo dito. Eu agradezo aos grupos que se teñen manifestado aquí a favor da nosa moción, agradezo o seu apoio, pero quero lembrar unha cousa, non só para o goberno, porque vamos a aprobar esta moción, non só para o propio goberno da Pobra, sino tamén para toda a xente que nos escoita e para que o poidan transmitir. O prazo de alegacións a este proxecto mineiro no que nos xogamos moito, insisto, remata mañá. Non teñen máis que entrar na páxina de calquera de Adega ou da propia plataforma en contra da mina de Touro, baixar un impreso de alegacións e presentalo no rexistro do Concello durante o día de mañá, que, evidentemente, o goberno ten que facer o mismo, insisto, no día de mañá. Mais nada, moitas grazas. Vamos a pasar logo aos rogos e preguntas para finalizar xa este pleno. O PP ten dúas tandas de preguntas, me parece. Podedes proceder a lelas. Bueno, sí, hai unhas pendientes, non? Non, dúas tandas, a dicen, de preguntas. Bueno, sí. Vai a contestar contesta o PSOE agora as preguntas formuladas no anterior pleno. Bueno, a min a pregunta que me fixo no último pleno ordinario foi que habíamos conseguido coa visita do presidente da Deputación, non? A ver, recórdaba. Si habíamos conseguido unha nominativa. Si, eso vos dixertes que o apuntei, Bueno, pois visitamos a obra da Mirandela, creo que xa o podestedes ver na prensa, fomos hasta ali, el estuvo vendo, pois, evidentemente, a onde foi destinado parte do orzamento que nos dá a Diputación para esa obra, e estuvémola vendo e dando unha volta por toda a Mirandela co presidente, e logo tamén o levamos ao cruceiro da Buín e tamén algunha carretera máis que lle corresponde á Diputación. Logo, de camiño á Pobra, no coche, estuvemos falando de varias carreteras que son de competencia da Diputación e de tamén unha posible nominativa para levar a cabo algún proxecto que queremos facer na Pobra. El nos dixo que, bueno, que lle presentáramos o proxecto e que veríamos, pero probablemente sexa un sí. Ahora, neste mes de febreiro, temos unha reunión xa en Coruña con el, co cal eu creo que vai aceptar o proxecto que llevamos a presentar e poder leválo a cabo. Estamos falando, pois, a mellor dunha nominativa de entre 200 e 300.000 euros. Bueno, aparte, como a maiores, surxeu o problema do Club de Remo, a desgracia que pasou, que xa todos coñecemos, pois, bueno, o presidente tamén se ofreceu a dar unha nominativa de 100.000 euros e tamén a falar un pouco do proxecto da suposta ampliación da nave, que agora evidentemente eso xa non vale, e aí pois estamos un pouco xestionando todo eso. Pois ao mellor non sei se agora a nominativa se vai a ver tocada por ter que axudar ao Club de Remo, pero bueno, en todo caso tamén nos gusta que apoie ao clube, non? Porque todos sabemos que ahora mismo é o máis necesario. Eu non sei se así che contestei un pouco a todo. Gracias. Pois
gracias, pero creo que tendes agora unhas preguntas que facer. La contribución de cerca de 5.000 euros que hizo el ayuntamiento a la pista de hielo que estuvo en Ribeira ahora en las Navidades, queríamos saber cuál es la contraprestación a cambio de esa ayuda. Me supongo que sirven porque lo que leímos en la prensa, lo que presuponemos que fue un tipo de bonos, alguna historia para repartir en los comercios, que entonces lo que queríamos saber es cuántos bonos se obtuvieron a cambio de esa participación y cuáles fueron los criterios que se siguieron para el reparto de dichos bonos en caso de que fuera eso en el tema comercial. Bueno, pois sí, a concelleira de Comercio pode contestar eso. Sí, non sei se chegou a responder en orden, pero vou a... Da igual, non? Ben, esta actividade xurde dunha conversa, digamos que informal, que eu manteño aquí, que o presidente da Asociación de Empresarios, porque naquele momento pois non tiñan financiación suficiente para levar unha pista de SEO para Ribeira e durante moitos anos os comerciantes daqui pois nos estaban pedindo que trouxéramos unha pista de SEO para aquí. De maneira informal digo que xurde porque nese momento el di que, bueno, que lle interesaría facer unha campaña de reparto de bonos, non, de entradas para a pista entre os colexios e de empresarios de Ribeira, sí, que de Ribeira, que foi casual, xa vos digo que o atopei ali. Entón eu lle digo que non, pero que ao mellor que habería outra posibilidade, que sería que de alguna forma o comercio da Pobra participara ca entrega de entradas para o que é a pista, porque sabíamos que estaba moi interesada tanto a parte máis económica como pode ser comercio e tamén a rapazada, porque así non manifestaba. A partir de aí xurden reunións cos comerciantes de Ribeira e, por suposto, xurde unha reunión cos comerciantes daqui onde avaliábamos todo o que era a campaña da Nadal e nos lle propoñíamos pois que o Concello naquele momento mercase bonos, entradas e que foran repartidas entre o comercio, porque o obxectivo era pois evitar un pouco a fuga desa xente que se ve como algo atractiva, digamos que pois ir a patinar a Ribeira. Entón, antes de mercar a Ribeira, pois que foran os comercios daqui que a repartirse. O comercio di que sí e a partir de aí pois nós tiñamos suficiente capacidade orzamentaria na Concellaría de Promoción Económica e creo que non chegaron aos 5.000 euros, son 4.900 e pico, pois compramos o que son 1.000 entradas. As 1.000 entradas se reparten de dúas maneiras. Hai un número importante que quedan para o reparto noso, para a rapazada, bueno, diferentes programas onde estamos actuando o Concello, rapazada de servizos sociais, e a outra parte, o gordo, se reparte en todos aqueles comerciantes que nós barallamos o criterio que era que estaban participando o que era a campaña das caramiñas. Se me pregunta sobre o criterio de reparto a hora das entradas do propio comercio, nos falamos ca Asociación de Ribeira, porque lóxicamente era quen poñía en marcha nese momento o que era a campaña, nos di que non hai bases, que non teñen ningunhas bases, senón que é criterio de cada comerciante, pois se as dá por unha maneira de fidelizar ou de premiar a ese cliente que compra todo o ano ou se era por un número determinado de compra. E nós, pois vendo que o comercio de Ribeira non tiña bases, pois dixemos que cada comercio a repartise como considerara. Se repartiron no último tramo, pois casi a final de campaña, porque tamén barallábamos que era importante que en decembro, a primeiros de decembro, que nós tiñamos bastante máis actividade para traer xente ás nosas rúas, pois que considerábamos que non sería o tempo máis propicio para repartir ese tipo de entradas. Non sei se contestei a todas as preguntas, se quedou algunha. Perdona. Non, é algo importante tamén, que o obxectivo que facemos e que xurde na primeira conversa é que este tipo de actuacións teñen que ser comarcais. Entón, eu creo que a partir de xa nos temos que sentar, participou tamén o Concello de Porto do Son, e nos temos que sentar o comercio, as administracións, neste caso os concellos de toda a Barbanza, para que actividades deste tipo e que supoñen unha carga económica pois para concellos como pode ser o noso, pois esa itinerantes e que sean compartidas por toda o que é a comarca do Barbanza. Los comercios que no participaban en la campaña de caramillas no entraron en la historia, ¿no? Sí. O criterio que utiliza o Concello para o reparto son aqueles comercios que estaban participando na campaña das caramillas. E os que non.
y los que no. Eso nos vimos, pero eso tamén foi decidido na propia reunión que tuvemos nos comerciantes xa ao inicio da campaña. Por qué? Porque as entradas que tiñamos supoñían, pois, por número, unha cifra moi pequena para o volumen de ventas que estaban tendo eses comercios. Entón, como tiñamos que establecer un criterio, que te podo decir que foron casi a maioría dos que estaban participando, non recordo exactamente o número, pero penso que eran máis de 70, pois, os que estaban participando na propia campaña. ¿Y por qué se discriminó a los que no participaban en la campaña de Cara Miña? Porque de alguna maneira nos tiñamos que establecer o criterio para que fora un número, digamos, sustancial según, digamos, que a facturación dos propios comercios e o reparto que eles nos decían das entradas que podían necesitar. E ese criterio establecimos con él nese momento. Pero hay comercios de la Puebla que no estaban en la campaña del campo. Moi poucos, Bueno, moi no poucos. sé si... No, moi poucos. Bueno, vale, sí, por favor, non vamos a... Moi poucos. Incluso, fíjate, bueno, non sei se vega a conto, pero... Vamos a limitarnos ás preguntas, por favor, e a contestarlas. Vale. Mira, en relación con el tema del cierre del Fernández Varela, que en el pleno pasado ya hablamos nos preguntamos por ese tema, queríamos saber distintas cosas. Queremos saber de quién parte la iniciativa de instar el cierre del colegio. Pero te hago todas horas, ¿ya? ¿No? Sí, vale. Sí. Vale, venga, sí. No. La mayoría de los padres y madres están de acuerdo con el cierre del colegio. Se ha tenido reuniones con el equipo docente y está de acuerdo con el cierre del colegio, el traslado y el cambio del proyecto educativo. Nos decíais el otro día que sí. ¿Existe petición por escrito por parte de la alcaldía a la consejería solicitando el cierre de dicho colegio? ¿Y en qué momento se topan ahora mismo las gestiones para el cierre o el posterior traslado de dicho centro? Bueno, como hai pais aquí e nais de nenos que están no colexio, me escoitades veigan de que fale para aí, non? Vale, perfecto. Vamos a ver, vamos a contestar, a ver se son capaz de reorganizar todas as preguntas e vamos a partir no momento que estamos. Xa dixen noutro pleno que a raíz dunha reunión que mantivemos na Xefatura, pois sigue, se iniciamos todo un proceso que tamén lle damos a conocer aos pais, de diferentes reunións, tanto a título individual que as direccións de ambos centros, que as AMPAs de ambos centros, e despois incluso, creo que a última reunión que mantivemos aquí foi para a petición da AMPA, creo que foi da AMPA, do Fernández Varela, con pais e nais dese colexio. Nesa reunión, pois, maioritariamente o que nos manifestaron os pais e a nais do Fernández Varela é que lle preocupaba, o que máis lle preocupaba era que se mantivera o mismo proxecto o que é educativo, que ese era importantísimo, maioritariamente así nos lo manifestaron, estaba tamén o alcalde e a persona que me acompañou nesa primeira reunión que a Xefatura, e manifestaron que lle preocupaba que se mantivera o que era o proxecto educativo. Nos, nunha conversa que tivemos ca Xefatura, co xefe territorial, en todo momento nos dixo que o proxecto educativo que se mantería. E isto quedou corroborado, vos non sabedes, digamos, os pasos, vos lo vou explicar, que a seguinte reunión que mantemos, que a seguinte reunión a manteño eu con ambas direccións, conxuntamente cas direccións do que é do Fernández Varela e do que é o Colexio Salustiano Reieiras. Falan de temas concretos, de número de profesorado nesa primeira reunión, pero sí é certo que sale pois o tema que todos queríamos saber, que era o mantemento do que era o proxecto educativo. Nesa reunión, o director do Colexio Salustiano Reieiras, o mesmo que dixo o xefe territorial, dixo que se tiña que manter, porque consideramos que é moi bo proxecto educativo, que se tiña que manter o proxecto educativo e que non veía nada, ningunha obxección para que eso non fose así. Si é certo que a dirección do Fernández Varela, estaba a directora, mostrou dúbidas, e sobre todo porque decía que non veía que non tiña unha garantía de que eso se fora a producir. Chegou, eu estaba nesa conversa, e o director de Banda Seca chegoulle a decir que tipo de garantía quería, porque se quería incluso a firma, a sinatura de todo o claustro co compromiso de que se mantería, ou incluso a sinatura del mesmo de que se mantería, pois que así o podía dar ante a insistencia do que era a dirección do Fernández Varela. Incluso chegou a afirmar que como se iba a tirar abaixo un proxecto educativo cando supoñía seguramente o enriquecemento do alumnado do que era do Colexio Salustiano Reieiras.
A partir de aí, nos, esa dirección, a dirección do Fernández Varela, pois mostra dúbidas porque di, bueno, o proxecto educativo sí, pero o proxecto educativo e as profesoras depende se eu non quero ir, dicimos, bueno, iso é unha decisión persoal na que nós concretamente o Concello non vamos a entrar, sino que é unha dirección do profesorado con respecto ao coñecemento que temos nós da dirección do que é o Fernández Varela. A partir de aí, nós na última reunión que tivemos con todos os pais, que foi neste salón de plenos, surden dous compromisos. Un é manter unha reunión de todos os pais e nais convocada polo Concello, que a día de hoxe non fomos convocados, non convocamos nós ninguna reunión, ni fomos convidados a ninguna donde estuvera, por exemplo, pois todo o claustro do Fernández Varela, pois nos comprometemos a manter unha reunión de todos os pais e nais con ambas direccións, que esa reunión sea conxunta, porque é a mellor forma de así pois aclarar todas as dúbidas que podan ter. A posteriori tamén falamos de manter xa desde un principio unha xornada de portas abertas para que os pais e nais do Fernández Varela podan ver como está o colexio, que nos chamamos o colexio pequeno de Banda Seca, e temos solicitado pois unha cita con xefatura territorial para seguir o proceso pois do que pode ser o cambio dos nenos de infantil do Fernández Varela aos Salustiano Raieiras. Aquí un matiz que eu, por exemplo, non o coñecía, pero xa xurdeu na primeira reunión ca xefatura territorial. Hai diferencia entre peche e traslado. O peche significa que o claustro do Fernández Varela se integraría plenamente no que é o claustro de Banda Seca, e en cambio o que é o traslado supoñería que simplemente hai un cambio, digamos que de ubicación, pero que se manterían diferentes direccións. Nos aí é un criterio donde o Concello non vai a tomar ningún tipo de decisión porque consideramos que a nós non nos compete. Lle compete a Consellería de Educación e xunto con que pode ser as ambas direccións do que son os colexios. O que nos quedou claro nas reunións que fomos mantendo é que non habería unha merma de recursos humanos, me refiro ao que é a profesorado, si se produce o que é o traslado. Polo tanto, nós en todas as reunións que levamos mantido hasta a día de hoxe, creo que nos reafirmamos na decisión de que sería positivo, incluso quedaría reforzado o cambio dos nenos de infantil, o cambio profesorado, lóxicamente, do Fernández Varela ao colexio de Banda Seca. E non sei se lle contestei algo máis, estamos pendientes de manter... Bueno, eu creo que... Bueno, a ver, pois vamos pouco a pouco. Che contesto a unha. De quen parteu a iniciativa do peche do colexio? Eu eso xa está máis que explicado. Vamos a xefatura territorial, se queredes o volvo a repetir, vamos a xefatura territorial, o que é unha persona que me acompañaba da parte técnica da Brigada dos Coles e vou eu, e comenzamos a falar sobre, naquel momento, as necesidades que tiñan todos os colexios do que do noso Concello. A reunión, sí. Vamos a ver, por favor. Vamos a ceñirnos, Amparo, tamén, ciñete a pregunta, contesta, porque que senón non salimos daqui. Vale, non hai, xa os digo, a iniciativa neste momento non é de peche, porque estamos falando do que é de peche o traslado, estamos nun procedimento, que o procedimento non está rematado porque nós nos teremos que sentar ca xefatura territorial a debatir sobre as condicións que saliron naquela primeira reunión entre xefatura e o Concello, que tamén as demos a coñecer tanto a pais e nais como a toda a cidadanía, que era que non nos para producirse eso, que non se exigía, que non había merma de recursos e que se produciran melloras no colexio pequeno, que se produciran melloras que ampliaran zona de comedor e tuveran, bueno, eu non sei se sigo, non sigo. Por favor, está contestando, está respondendo. Bueno. Eu creo que sí, pero bueno. Despois, a ver, se o que queredes, nos, no, pero espera, eu creo que sí. Bueno, o Concello se mantén lo que xa transmitimos a toda a comunidade educativa. A día de hoxe nos mantemos que sería positivo e quedaría reforzado o proxecto educativo co cambio dos nenos do Fernández Varela ao que a Banda Seca. E vamos dicindo... Ou unha de dúas, bueno, ou se contesta escuetamente as preguntas ou quedan aprazadas para o próximo pleno. Vale? Entonces, mira...
por favor, contesta, fai a pregunta e que contesta a Vale, pois aí conselleira. xa te digo, non podemos falar de peche porque a día de hoxe nos queda o que a segunda reunión. A día de hoxe nos queda pendente a segunda reunión con Xefatura Territorial e acabo de decir que o peche ou traslado vai depender da Consellería de Educación xunto cas direccións de ambos centros, porque son os que teñen competencia para decidir se é peche ou traslado. Porque podo decir que eu estuve en conversacións de ambos e con eles e hai quen opina que o traslado sería peor, que sería mellor un peche porque sería mellor unificar incluso as direccións e en cambio hai quen pode opinar que sería mellor o traslado porque podería haber dúas direccións. Por eso decíos que a día de hoxe a nós eso non nos compete, non está decidido e entendo que será debatido e será acordado da próxima reunión que nós temos solicitado xa con Xefatura Territorial, donde se manterá pois xa os pormenores do que pode ser o traslado ou o cambio que nós neste momento o Concello apoiamos e xa lo manifestamos aos pais e a nais porque consideramos que sería moito máis positivo. Con referente a que... Algúnha pregunta? Mais. Ou se queredes, as contesto despois e rollo con vos ou por escrito. Bueno, a ver, por favor. A contestación concreta, que queres saber? Se o Concello é partidario do traslado ou non? Se é pois entonces, a parte dunha reunión de Xefatura Territorial, cando incluso analizamos o que pode ser o estado de todos os centros. E na reunión, non estaba no aire na idea. Pero que, a ver, ¿quién le sacó la... Nesa reunión, cando se falou do número de alumnado, de como estaban evolucionando que os centros, Xefatura Territorial incluso comentou que o lóxico sería concentrar a todos os rapaces nos Alustianos Reieiras. E nos ente eso dixemos que non. Bueno, a ver, vale xa. Bueno, mira, vamos a ver, Como reflexivo. Bueno, concelleiro, da igual. A ver. Sí, bueno. Yo estoy escuchando respetuosamente. Sí. Pero yo pregunto unas cosas y quiero que concretamente contesten eso, no divaguemos. No soy yo titular, las preguntas son concretas. La mayoría de los padres y madres están de acuerdo con el cierre del colegio. Nos na última reunión que tivemos aquí, que aparte estaba o salón de plenos cheo, que foi o contacto que tivemos cos pais e nais, a maioría dos pais e das nais o que pedían é ter información e... Bueno, a ver, mira... Aparte estabas. A ver, sí, por favor, señor concelleiro, a ver, fágame a minhas preguntas. Porque vas a contestar. A ver, contesta. A ver, bueno, sí, no, porque, a ver, faga máis a min, por favor. Vai ser máis escueto. Sí. ¿De quién partió la iniciativa de cierre del colegio? Bueno, eso foi unha preocupación que tiñamos todo o equipo de goberno e bueno, xa é ademais algo que ven de moi atrás, parteu en xeralde de todo o equipo de goberno. Sí, vale. Pero empeza... Vale, sí, bueno, sí, vale, máis. ¿Sois conscientes que la mayoría de los padres... Eu vos estou intentando explicar. ¿Somos conscientes? La mayoría de los padres están de acuerdo con el cierre y posterior traslado de centros. Bueno, eso sí, lo desconozco. No, yo personalmente estoy diciendo desde mi punto de vista. Desconozco si la mayoría de los padres están o no de acuerdo. Sé que hay padres que están de acuerdo y otros no están de acuerdo. No sé si la mayoría. Otra, vale. Bueno, vale. ¿No habéis hecho ninguna gestión para tratar de averiguar si la mayoría está de acuerdo? A ver, nos reunimos. Nos reunimos aquí. Estuvo aquí la concelleira. O alcalde estaba, é o que vos intentaba contar, estaba un técnico que traballa con nós na Brigada dos Coles e estaba o salón de plenos cheo e nese momento a maioría manifesta que o que lle preocupa era a continuidade do proxecto educativo. Bueno, a ver, outra pregunta. Venga, la siguiente.
¿El equipo docente del colegio está de acuerdo con el cierre, el traslado y el cambio de proyecto educativo? O equipo docente do Fernando Varela. Bueno, no, en general no está. No, la mayoría no está, que yo sepa. ¿Existe alguna petición por escrito por parte de la alcaldía de la Consejería de Educación solicitando el cierre del colegio? No. No. Perdón, oficialmente no hay Ya nada. está, no. Vale, oficialmente no. Vale, ¿otra más? No. ¿Hay alguna más? Vale. ¿En qué momento se topan las gestiones para el cierre y posterior traslado de colegios si se llega a hacer? A ver, contéstate a esta, pero non te estendas moito, por favor. Non me estendo, a ver, xa vos contestei antes. Estamos pendientes de que se factura territorial nos conteste a solicitude para manter unha reunión. Estamos pendientes do compromiso que tivemos Campa nun primeiro momento de reunir a ambas direccións con todos os pais. E estamos pendientes da xornada de portas abertas, que eso xa lle manifestamos na última reunión aos pais xerais e así lle fixemos saber a ambas direccións. Sinto non ser breve e concreta. Bueno, pois hai alguna máis? Bueno. Bueno, ya no con respecto al colegio, esto es de Fitur. Me gustaría saber cuál fue la representación municipal que fue a Fitur, quién cubrió los gastos de esos desplazamientos y de esa visita a la feria. Vale, pero esas las estás haciendo ahora, sí, ¿no? Sí. No están por escrito. En el próximo pleno se te contestan, ¿vale? O por escrito. Vale, no, me queda una más. ¿Tienes más? Pues me queda una más. Y quería saber de quién fue la brillante idea de que la imagen que representa nuestro municipio en Fitur, en el monolito aquel que instalasteis allí, sea la de la Torre de la Curota, cuando hay, creo yo, y creo que en eso coincidiremos todos, monumentos más importantes de nuestro municipio o vistas más importantes de nuestro municipio que resaltar que una torre de comunicaciones. Vale, bueno, pues a todo esto se te contestará en el próximo pleno, ¿vale? O por escrito. Manolo, ¿qué me preguntabas? Bueno, damos por finalizado logo o pleno de hoxe.